Por favor, prégolles que tomen asiento. Muy ben, por favor, tomen asiento. Antes de iniciar a sesión plenaria, vamos a agardar un minuto de silencio en recordo e lembranza das vítimas do terremoto de Nepal. Poñémonos en pé. Moitas gracias. Moi ben, comenzamos entón a sesión ordinaria no pleno no día de hoxe. Señor secretario, punto primeiro. Sí, señor presidente. A aprobación se procede a data da sesión ordinaria celebrada o día 31 de marzo de 2015. Algúnha cuestión sobre acta? Non. Moi ben. Apróbase por unanimidade. Comisión de Cooperación e Asistencia aos Concellos. Asunto número 2. Proposta en relación co escrito do alcalde do Concello de Lugo solicitando prórroga para a adxudicación da obra número 28 do POS 2015. Algúnha cuestión sobre esta cuestión? Apróbase por unanimidade. Comisión de Goberno Interior e Asuntos Xerais. Proposta de cambio de titularidade a favor do Concello de Xove dun tramo da estrada provincial LUP 2607 de Cruceiro por Portocelo a de Xove ao Portiño de Morás. Cuestión sobre isto? Non. Apróbase por unanimidade. Asunto número 4. Proposta do equipo de goberno para que o Concello de Castro de Rei realice coa maior brevidade posible a acta de comprobación das obras do Centro de Recría Provincial situado na Granxa Galloso Castro. Ten a palabra por parte do Goberno Provincial a vicepresidenta. Gracias, presidente. Bos días a todos e a todas. Moi brevemente, porque todo o mundo sabemos xa un pouco de que se trata esta proposta. Simplemente facer un pouco de composición de lugar. Estamos a falar de que o sector agrogandeiro constituye un dos principales motores económicos da provincia de Lugo, que ademais de ser unha fonte de emprego que sustenta a moitas familias, está a xenerar en torno aos 25.000 empregos. A Diputación Provincial quere facer máis rendible e competitiva as súas explotacións e para iso decidiu construir o primeiro centro de iniciativa pública de toda España. Para elo, a Diputación Provincial investeu en solitario 12 millóns de euros para albergar cerca de 3.000 reses e actividade que vai a xenerar un volumen de 4 millóns de euros ao ano na provincia. Estamos a falar que en decembro de 2010 se aprobaba o proxecto e, dada a propia magnitude da obra, decidiuse licitar en 2 fases para poder axilizar así os traballos. De xullo de 2011 a agosto de 2012 se realizaba a primeira fase, que era a fase de construción, na que se destinaban 6 millóns de euros, na que se realizaban tanto as explanacións dos terreos como as construcións das 13 naves, 12 silos e 5 depósitos de esterco. E de decembro de 2013 a xaneiro de 2015 se realizaba a segunda fase de construción, adicándoselle 6 millóns de euros para acondicionamento e equipamento das naves, instalación eléctrica e de auga, reacondicionamento das 2 naves existentes no centro Galloso Castro e a construción da planta de biogás e da balsa para dixestato.
A pesar de que as obras están rematadas e que conta con todos os permisos ambientais por parte da Xunta de Galicia, non se pode dar comenzo á actividade pola falta de diligencia do Concello de Castro de Rei, que está pendiente ou non procedeu a realizar a acta de comprobación das obras, requisito imprescindible para poder iniciar a actividade, e que a Diputación Provincial solicitou xa a principios de decembro. Este trámite burocrático é necesario e depende única e exclusivamente do Concello, tal e como o propio Concello indicou na propia licencia de obra. E decíamos que en xaneiro, do 28 de xaneiro concretamente, a Diputación rexistraba un escrito neste Concello no que se achegaba o informe preceptivo favorable da Consellería de Medio Ambiente e Infraestructuras da Xunta de Galicia, e o día 9 de febreiro a Diputación de Lugo rexistraba esta petición de forma expresa para que o Concello realizara acta de comprobación que permitiría así o inicio da actividade, que é o que estamos esperando para poder dar xa inicio á actividade tal e como nos está a demandar o propio sector da provincia. Por iso, nesta proposta do equipo de goberno, o que lle queremos é exixir ao Concello de Castro de Rei que realice de xeito inmediato a acta de comprobación das obras do Centro de Recría na Granxa Galloso Castro, necesaria para iniciar a actividade tal e como se había solicitado desde esta Diputación Provincial. Nada máis, moitas gracias. Por parte do Partido Popular. Sí, 6 minutos máximo. Vale, bons días, moitas gracias. Bueno, indicar en primeiro lugar que é unha proposta absurda, malintencionada, mendaz e calumniadora que responde únicamente á necesidade de facer oposición por parte desta institución a un concello de distinta cor política, onde, por certo, tampouco non hai oposición do cor político que goberna esta Deputación, ante a proximidade das eleccións municipais do día 24 de maio. É falso que por parte do Concello de Castro de Rei se esteña a bloquear a tramitación da licencia de actividade do Centro de Recría, porque por propia lógica somos nós os primeiros interesados na súa posta en marcha. E somos os propios ou os máis interesados na súa posta en marcha porque somos conscientes de que, sen dúbida, a posta en marcha do Centro de Recría beneficiará, con diferencia, aos gandeiros e gandeiras da comarca de Castro de Rei e arredores, que é a segunda comarca en produción láctea de Galicia, con diferencias dos outros concellos. Nin o Concello de Becerreá, por poñer un exemplo, nin o de Friol, nin o de Guitiriz, se van a beneficiar como o Concello de Castro de Rei da posta en marcha dunhas instalacións que, como dixemos, van a beneficiar principalmente a vila de Castro Ribeiras de Lea, por un motivo claro, porque é sabido que onde se asenta unha infraestructura que genera un beneficio e un movimento económico, pois genera maior beneficio na zona onde se asenta. Somos conscientes de que tanto a posta en marcha do centro destinada á compra de material necesario para a súa actividade como a posta en marcha dos postos, a generación dos postos de traballo e o consumo que fagan os traballadores que sexan necesarios para o desenvolvemento da actividade vai a deixar máis beneficio no Concello que en calquera outro Concello da zona. Agora ben, non podemos pasar por alto os criterios dos técnicos, que é o que vostedes están pretendendo con estas proposicións e coas notas de prensa que están sacando últimamente. Vostedes o que pretenden é que o Concello de Castro de Rei vaya en contra do que din os técnicos municipais. A licencia de actividade do Centro de Recría será concedida unha vez que se conceda a licenza de obra da planta de biogás e, en todo caso, unha vez que a Secretaría Xeral de Calidade e Avaliación Ambiental se pronuncien sobre o contido e o alcance da declaración de impacto ambiental, como se lles fixo saber en semanas pasadas a través de distintas notas de prensa. Pero isto non é porque o diga o alcalde de Castro de Rei, isto é porque o di o técnico municipal, que vostedes deberán molestarse se quieran consultar o expediente e en comprobar que, efectivamente, hai un informe técnico que é o que manifesta e o que exixe que se remita á Secretaría Xeral de Calidade e Avaliación Ambiental. E o retraso na concesión da licenza ven derivado de que a Deputación modificou recentemente o proxecto inicial. Foron vostedes os culpables do seu propio retraso. Modificárono construindo unha planta de biogás que alcanza 11,5 metros de alto en lugar da depuradora que estaba prevista inicialmente no mesmo lugar. E, como dixen, os servizos técnicos do Concello de Castro de Rei consideraron que era preciso que a Consellería de Medio Ambiente debía pronunciarse sobre o contido e o alcance da Declaración de Impacto Medioambiental que se emitiu en xaneiro do ano 2011. Por que motivo?
porque no proxecto orixinario, xa o dixen, non se contemplaba a planta de biogás que está composta por 2 dixestores que no seu punto máximo alcanza unha altura de 11,5 metros de alto, en lugar onde iba prevista unha depuradora que, como é sabido, ten unha altura máis considerable sobre o solo. E, polo tanto, pois, con todo isto que están traendo ao pleno, o que queren decir é que están a descoñecer o estado de tramitación do expediente de licencia, facendo falsas afirmacións, facendo uso da presión e da coacción e tratando de provocar que o Concello de Castro de Rei se salte o cumplimento da legalidade e vaya en contra dos criterios dos técnicos, algo que no Concello non estamos dispostos a facer en ningún momento por moita presión mediática, institucional ou política que haxa para tratar de saltarse a lei. Eu insisto, nin como alcalde, nin como político, vou a ir en contra dos criterios dos técnicos. E é certo que no expediente existe un informe da Consellería de Medio Ambiente de data 14 de xaneiro do ano 2015, que é o que os confunde a vostedes, porque nin sequera se molestaron en ler o dichoso informe. Ese informe dice, en relación á sustitución da depuradora por unha planta de xeración de biogás que elimina verteduras e emisións á atmósfera, considérase unha mellora enerxética e ambiental do proxecto, pero en todo caso, ese informe refírese ás emisións contaminantes, non á declaración de impacto medioambiental que a xuicio da técnico municipal de Castro de Rei non se pronuncia para nada sobre esa nova construción que vostedes pretenden colar no expediente e que a técnico municipal pase por alto, pero en calquera caso terán que ir a xunto dela e dicirlle que non están de acordo co criterio técnico. Non boten a culpa aos políticos das consideracións que establecen os técnicos nos seus informes. E por esta primeira intervención, nada máis. Segundo turno, 3 minutos máximo. Sí. Moi ben, moitas gracias, presidente. Falaba vostede de que se alegraba de oír isto. Benvido, gracias por sumarse, ainda que sexa tarde, gracias por sumarse a esta iniciativa tan demandada para o sector. Lamentamos que durante estes anos, desde que xa está o proxecto, desde que iniciamos as obras, son 5 anos, non escoitáramos nin o alcalde de Castro de Rei nin o Partido Popular pedirlle á Xunta de Galicia que tamén se sumase a esta iniciativa. Pero, bueno, benvido, gracias, ainda que señan 5 anos tarde e a pesar de que non haxa manifestado ningunha outra declaración de interés, de intención de sumarse a este proxecto. Evidentemente, tampouco non podería vir decir aquí o contrario. Dito isto, é certo, e o acaba de decir, a vista da solicitude compra informalles que o antedito cambio, sustitución, é unha sustitución da depuradora por unha planta de xeración de biogás que eliminará verteduras e emisións da atmósfera, considérase unha mellora energética e ambiental do proxecto. Co cual, a declaración de impacto ambiental, según a propia Xunta, mantense. Non é que esteña en igual de condicións, sino que mellora todavía as condicións existentes, co cual, se mellora as condicións existentes, non entendemos por que non ten que estar en validez a declaración de impacto ambiental, senón, en todo caso, non lo tería que transmitir a propia Xunta de Galicia no propio informe. E non dice eso, señor Balado, sino en todo o contrario. Está dicindo que mellora as condicións, tanto energéticamente como medioambientalmente, co cual, se mellora, o lógico é que todavía sexa máis favorable a declaración de impacto ambiental, non o contrario. Parece que non lle interesa moito que lle estamos a contar ao señor Balado. Por outro lado, fala vostede dos 11,5 metros de altura, pero non sei se sabe tamén que hai a Lei do Suelo, a Lei 9/2002, dice que en os suelos rústicos de protección ordinaria, agropecuaria, forestal ou de infraestructuras de aguas e de costas, a altura máxima de las edificaciones non podrá sobrepasar las 2 plantas ni los 7 metros medidos en el centro de todas las fachadas desde la rasante natural del terreno al arranque inferior de la vertiente de la cubierta, que en este caso ten a planta de biogás 5 metros de altura, co cual non supera a normativa exigida, co cual está dentro do marco legal. Entendendo estas cuestións técnicas, non entendemos por que non se fai a acta de comprobación para poder dar a licencia. Cando, ademais, vostede mismo, señor Balado, na propia licencia que nos emitían con data 8 de junio de 2011, nos decía que non poderán dar comenzo a mencionada actividade mentras non se realice a acta de comprobación, que o interesado deberá solicitar a este Concello, a cal terá que ser favorable.
Como nos indicaba na propia licencia de obra, é o que lle estamos a pedir, que realice canto antes a acta de comprobación, unha vez rematadas as obras, co paraguas legal establecido, que cumplimos rigurosamente, e o que lle estamos a pedir, señor Valado, que agilice o trámite canto antes, porque a recepción das obras xa pasou fai 3 meses. Nos lle solicitamos ao Concello o 28 de xaneiro. Non entendemos eso que lle teña solicitado un informe á Xunta que xa lle facilitou a Diputación, que en todo caso mellora, co cual se sobreentende que se mantén a declaración de impacto ambiental porque as condicións melloran as existentes e o único que ten que facer agora é a comprobación para poder darlle inicio a unha obra que, reitero, nos alegramos que se sume novamente, pero é unha obra moi demandada polo sector e que vai a influir beneficiosamente no conxunto da provincia. Nada máis, moitas gracias. Moi ben. Segundo turno, señor Valado, 3 minutos tamén. Sí, simplemente porque vexo que non se entende. É moi triste non entender o que se lee. A ver se hai algún funcionario que lle pase a documentación, se é tan amable, porque xa non sei como lle lo vou a explicar. Ustedes non entenden que o impacto ambiental non é o mismo que a emisión de vertidos contaminantes, que é o que dice ese informe. Ese informe, efectivamente, se refire ás emisións de vertidos e non fai falta ser nin técnico nin político para entender que unha planta de biogás emite menos verteduras que unha depuradora, é que eso sabe hasta un neno de parvulitos. Pero non se refire ese informe a declaración de impacto ambiental. O impacto ambiental é un concepto totalmente distinto. É versa sobre o volume que afecta no medio ambiente unha construción. É donde antes preveían vostedes unha depuradora que tiña unha altura considerable sobre o solo, estoulle dicindo que ora prevén unha planta de biogás que alcanza no seu punto máximo 11,5 metros de alto, que a xuízo da técnico municipal ese volume de 11,5 metros de alto é o que a ela debe de quedar aclarado no sentido de que non consta na declaración de impacto medioambiental emitida no ano 2011. Ni sequera se molestaron vostedes en comprobar que cambiou a norma, que a declaración de impacto ambiental que pretenden empregar vostedes para esta nova construción non contemplada no proxecto orixinario estaba amparada nunha normativa derogada, que era o Decreto de Incidencia Ambiental do ano 1991, norma que se derogou coa entrada en vigor da Lei 21/2013 de Evaluación Ambiental, lei estatal. A ver se enteran dunha vez por todas que un cambio normativo foi o que fixese que esa declaración de impacto ambiental se quedou obsoleta e non contempla esta nova modificación no proxecto. Pero que eu xa non sei como lle lo vou explicar. Insisto, se é posible, páselle esta documentación, a ver se é capaz de enterarse e de comprender o que lee. Non temos nada máis que decir, simplemente que estamos deseando dar canto antes a licenza de actividade, porque, como dixemos, aplicamos a coherencia, somos nosotros os primeiros interesados en que se poña en marcha dunha vez por todas o centro de recría. Nada máis e moitas gracias. Gracias a vostede. Último turno para o Goberno. A ver, señor Valado, a nosa función como políticos non é interpretar a legislación, que para iso están os técnicos. Pero voulle decir, o asunto que nos lle remitimos á Consellería, decía, solicítase documento acreditativo de ter cumprida coa normativa ambiental respecto da modificación da depuradora do centro de recría, sustituíndoa por unha planta de biogás. Vale? E a resposta é clara e contundente. Non só está ben, sino que se mellora. Ben? Dito isto, lle volvo a reiterar que nos alegra moitísimo que se sume este proxecto, esta iniciativa, este proxecto de centro de recría público en España, o primeiro destas características, estas condicións que vai a mellorar moitísimo a rentabilidade das explotacións, que en definitiva é o que nos preocupa. Pero me alegro que se sume en este momento, porque a Deputación lle pideu de xeito reiterado apoio á Xunta de Galicia, a pesar de ter as competencias, nin siquiera nos contestou ao respecto. É máis, tratou de boicotealo. Non é a primeira vez, señor Valado, que estamos a esperas de pedir que unha licencia nos permita seguir avanzando, porque lle recordo que a declaración de impacto ambiental desta que estamos a falar agora mesmo e que cumplimos xa tardou máis dun ano a Xunta de Galicia en dárnola. Estamos a falar de que tivemos que resolver unha serie de irregularidades cando chegamos para regularizar e legalizar a situación do centro Galloso Castro. E estamos a decir que lle pedimos colaboración á Xunta de Galicia, que non nos deu nada, pero sí deu 9 millóns de euros de cartos públicos para a chapuza de alimentos
de alimentos lácteos. Estamos a decir que lle pedimos cartos á Xunta de Galicia para este proxecto que non era só bon para a provincia de Lugo, sino para toda a comunidade autónoma, e a resposta foi un no, a pesar de devolver fondos públicos, tanto do Programa de Desenvolvemento Rural do PRR, que devolveu 136 millóns de euros, ou deixou de ganar 136 millóns de euros, e máis recentemente a Xunta perdeu 5 millóns de euros do Fondo Europeo Agrícola de Desenvolvemento Rural. Ten que ir rematando. Por eso lle digo, señor Balado, que é benvido. Espero que non esteñamos esperando outro ano máis por esta licencia para poder abrir este centro tan demandado. Nada máis e moitas gracias. Moi ben, pois vamos a votar entón esta proposta. Votos a favor. 13 votos a favor, votos en contra. Hai votos en contra e abstención. Abstención. Moi ben, pois 12 abstencións. Siguiente punto de orden do día, señor secretario. Moción do Grupo Provincial Socialista exixindo ao Goberno Central a modificación do Real Decreto 125/2015 de 27 de febreiro para incorporar medidas e cláusulas que garantan a negociación igualitaria entre partes do sector garantindo a recollida do leite. Moi ben, por parte do Goberno, don Álvaro Santos. Moi ben, moi bons días a todos os que nos acompañan neste salón de plenos e a todos os que nos siguen por outras canles. Novamente, no pleno, temos que debatir e temos que tratar de aunar esforzos e propostas para un sector vital para a provincia de Lugo, non para Galicia en xeral, pero fundamental para a provincia de Lugo, onde temos máis de 15.000 explotacións gandeiras. Eso significan máis de 15.000 familias que viven deste sector. Un sector que ven de padecer nos últimos tempos unha situación de abandono regulamentario e de falta de planificación de cara aos novos retos que se lle plantean como colectivo e como sector, como pilar estratéxico básico no desenvolvemento económico e tamén social da nosa provincia. Non podemos loitar contra a despoboación do rural se non favorecemos o sector primario, se non facilitamos que estas xentes, estas familias que viven desta producción poidan facelo con garantías de viabilidade e con unhas garantías de calidade de vida mínimas. Non podemos tampouco pretender que a economía adxacente a este sector, moito comercio local, incluso o comercio enerxético, de forraxes, etc., teñan viabilidade, teñan continuidade nos nosos concellos sin este sector, porque son os clientes fundamentais e son os que, tendo capacidade de consumo, tendo poder adquisitivo, dinamizan con maior intensidade a economía de cada un dos concellos da provincia de Lugo, porque falamos dunha actividade económica e dunha actividade productiva que existe nos 67 concellos da provincia de Lugo. Non é así o mismo se falamos de industria, de transformación de outras materias primas, pero o sector lácteo, o sector gandeiro sí que o temos presente de norte a sur da provincia de Lugo con bastante implantación no territorio e cunha repercusión moi importante no Produto Interior Bruto de calquera dos 67 concellos da provincia de Lugo. A situación, como decía, pois ven de unha temporada bastante longa na que teñen bastante sufrimento, pero na que fundamentalmente no sector lácteo se abre un novo escenario difícil coa desaparición das cuotas lácteas. Un escenario difícil pola falta de regulamentación e de soporte normativo e de garantías para os gandeiros de que poidan continuar coa súa actividade. A liberalización absoluta do mercado sitúos nunha situación de debilidade onde, evidentemente, a primeira incidencia, a primeira repercusión é sobre o prezo de venta ou sobre o prezo polo que adquiren a súa produción, a materia prima, o leite. Falamos dunha comunidade moi importante a nivel de produción non só no territorio español, senón tamén no territorio europeo, na que o posible é a situación normativa lle permite actuar con prácticas que son de dudosa ética e son de dudoso comportamento
útil para a sociedade que sostén a provincia de Lugo, que é esa sociedade do sector primario. Por iso temos que pedir que se implementen medidas que favorezcan sair adiante a esta xente. Por iso pedimos, en outras ocasións, que se establecese un precio mínimo da leite que garanta unha rentabilidade mínima a esas familias, como calquera persoa que ten o seu traballo e que, independentemente de eventualidades das que ninguén está libre, poida sair adiante e facer a súa vida. Eso non se fixo e agora toca decidir que facemos con esa situación na que os gandeiros están vendo como a industria lles impón directamente precios absolutamente abusivos e moi por debaixo dos costes de produción da súa materia prima. Por iso pedimos que se introduza a figura do mediador e fortes sancións para aquelas industrias que fixen os precios de xeito unilateral e que non poidan impoñer tampouco contratos á baixa, que é o que están facendo. Que se incorpore como referencia o volume obxecto do contrato, é dicir, que volume de leite se vai a recoller e a que precio, pero sin esa dualidade que están introducindo agora, na que un leite, un volumen de litros, vai a un prezo e outro ou a un prezo incerto ou a un prezo moitísimo inferior. É fundamental que as explotacións poidan planificar a súa dimensión, a súa capacidade de produción e a súa proxección cara ao futuro. Por iso é fundamental que se recolla, se garanta a recollida do leite dos últimos 12 meses a un precio rentable e viable para o produtor e, en todo caso, a diferencia ou a cantidade que produzca por encima desa cantidade pois forme parte de outra negociación, pero sempre coa garantía de que o que se produciu no último ano vai a ser recollido no vindeiro ano para poder planificar, como decía, o dimensionamento da súa explotación e a súa intensidade de produción. É necesario tamén que funcione a inspección e que funcione a Comisión de Competencia nas superficies comerciais para vixiar que o leite non se sigue utilizando como produto reclamo, como produto que se vende a pérdida e que encima se utiliza para fixar os precios de referencia de venta do leite na explotación. Eso é un sinsentido, non se pode permitir que se utilice como reclamo algo que unha empresa decide vender por debaixo do custe de produción, pero que ademais despois o van a utilizar para marcar o precio que che compro a ti, porque ao final o que pretendo é vender eu barato, facéndote vender a ti o precio máis baixo posible. E tamén a elaboración dun programa de créditos que axuda aos produtores de leite a adaptarse a este novo panorama. Hai que definir e regular o sistema de trazabilidade do leite e dos produtos que derivan del e, evidentemente, algo hai que facer coa etiquetaxe, pedilo en Europa ou donde sea, pero algo hai que facer coa etiquetaxe para que o consumidor, cando vai a comprar o leite, seipa non só de onde procede o leite, senón de que tipo de leite ven, porque pode ser leite que procede de leite en cru ou leite que procede de leite concentrada que despois se desconcentra e tamén a industria utiliza para ameazar os gandeiros de que non necesitan o seu leite porque teñen leite concentrada suficiente para poñer no mercado cando así queiran. Esa é a filosofía da nosa proposta, co que pretendemos que Xunta e Estado actúen sobre unha situación que é fundamental para esta provincia e que necesita un marco normativo no que os gandeiros, que son quen nos sosteñen a todos ao fin e ao cabo, poidan sobrevivir con dignidade. Moitas gracias. Por parte do Partido Popular, doña Elena Candia, 6 minutos máximo. Bo día a todas e todos. Perdón. Vai primeiro, porque é unha moción... Vamos a alterar o che, pensei que era unha moción de goberno e unha moción de grupo. Sí, perdón, fixo ben en advertirmo. Don Mario Outeiro, 6 minutos. Moitas grazas, presidente. Bos días a todos e a todas. Pareceme moi importante volver a traer unha moción para a defensa do sector lácteo, non? Galego, no que a provincia de Lugo volve a ser, por suposto, punta de lanza. Un sector que, como dicía Álvaro, está suxeito á volatilidade do prezo de leite pola ausencia de acción política dos distintos gobernos, tanto do Goberno do Estado como do Goberno da Xunta de Galicia.
un abandono do noso sector primario que ven de vello, non? Porque hai que recoñecer que, bueno, o Goberno do Estado sempre preferiu loitar por outros sectores primarios, non? Refírome á horta do Mediterráneo, as laranxeiras ou as oliveiras do sur antes que pola gandería galega, non? Tivemos un bon exemplo, evidentemente, no señor Cañete, que como premio tamén pola súa defensa, pola defensa do sector primario galego, pasou de ser ministro de Agricultura pois a comisario de Enerxía e Cambio Climático. Un señor Cañete ao que, dende logo, os galegos e as galegas non lle temos que ter ninguna consideración, xa que como folla de servizos presenta unha negociación en contra do sector agrario galego que fixo perder alrededor de 300 millóns de euros para o desenvolvemento rural. Dicía antes a vicepresidenta, e eu tampouco me cansarei de traer os datos aquí, porque son, dende logo, bastante concluíntes, que outra das apostas polo sector lácteo por parte do Partido Popular dende que chegou a Xunta de Galicia no ano 2009 foi a de alimentos lácteos. Pareceme un exemplo moi ben traído, non? Un gran fracaso que deixou pois unha chea de mortos polo camiño, non? 1000 gandeiros de toda Galicia afectados por impagos, unha cooperativa de referencia na Terrachá como é Gancobre, en concurso de acreedores, 9 millóns de euros de débeda, 7 millóns de euros que puxemos todas e todos os galegos a través de Xes Galicia, un longo, etc. Non? Por suposto, de todo isto, canto menos se saiba, moito mellor, non? En instancias de Fruga, con apoio de todos os grupos de oposición, tratouse de, bueno, de que todos esta información salira á luz, de que se aclararan os conceptos, máis o voto en contra do Partido Popular fixo declinar esta tentativa, de novo, non? Neste caso, se o señor Cañete previábamos con esa Comisión de Enerxía na Unión Europea, pois o responsable de tanta zarapallada, o señor Juárez, foi premiado primeiro como delegado do Goberno en Galicia e despois mandado a China para que non cheirara moito todo este asunto, non? Aquí cerca. Evidentemente, todo este escenario de ausencia de apoio por parte das administracións a un sector importante como este, houbo que sumar ese fin das cotas lácteas neste ano, non? A este respecto, o BNG xa pediu hai uns meses en Bruxelas a creación dese fondo lácteo que compensara pois esa forte inversión que realizaron os nosos gandeiros e gandeiras, non? Para mercar cota e adaptarse a un escenario que, dende logo, agora cambia por completo. De feito, bueno, os gandeiros galegos nos últimos anos tiveron que acometer un desembolso de alrededor de 150 millóns de euros para comprar unha cota láctea que agora, bueno, para poder producir, que agora non vale para nada, non? Creemos que este gasto deberá ser compensado. Nos últimos días, a maiores, falouse tamén moito de mediación e de arbitraxe, non? E, dende logo, non se fala do que considero que é o punto principal, que é o tema da negociación. Outra vez, a Administración galega volve a mirar para outro lado e logo observamos declaracións da conselleira, non? Nas que di que a súa intervención pode ser contraproducente para un proceso negociador, o que demostra totalmente unha falta de interese total polo sector, un descoñecemento absoluto da problemática que hoxe en día sofren moitísimos produtores de leite, non? Está claro, tamén o apuntaba Álvaro na súa intervención, que os precios actuais non cubren os custos de produción, non? A indefensión que sofren as explotacións galegas cando teñen que asinar un contrato tradúcese en que se non asinas non tes a garantía de recollida. E, por outra banda, os prezos son fixados de xeito unilateral por parte da industria. Tamén a gran industria segue a utilizar o leite como produto reclamo, non? Vendo como hai ofertas de leite a 0,29 euros, o cal, dende logo, repercute de xeito moi negativo no precio que lle paga as industrias, non? Estas aplican as rebaixas as gandeiras e os gandeiros. Pero, aínda que o Goberno do Estado ten ferramentas, en eso estamos de acordo, a nivel tanto legislativo como de control, queremos tamén que o Estatuto de Autonomía dá competencia sobre, a Consellería
Consellería de Medio Rural para a formulación dun contrato homologado e que evite a ruína de moitos produtores. Por iso, e co fin de mellorar a efectividade da moción e do xeito totalmente construtivo, pois o BNG presenta a emenda que foi achegada aos portavoces dos grupos e que di instar a Xunta de Galicia que, facendo uso desas competencias que comentaba, dereitos e obrigas inseridas no propio Estatuto de Autonomía, convoque coa máxima urxencia, a poder ser antes de 15 días, un mes, unha mesa ampla, sen exclusións, evidentemente, que non quede ningún representante excluído, como ten pasado en algunha ocasión, dos representantes do sector lácteo galego para a formulación dun contrato homologado estable, supervisado e amparado polo Goberno galego, que logre impedir a ruína de moitos dos axentes e familias que teñen directa ou indirectamente a súa economía baseada na actividade do sector lácteo. Nesta primeira intervención, nada máis, moitas grazas. Ben, primeiro turno para o Partido Popular. Sí, bo día a todas e todos. Sen dúbida, os nosos gandeiros, e falo como filla de gandeira e neta de gandeira, merecen un esforzo de todas as forzas políticas para chegar a acordos. Toda vez que recoñecemos, somos, ademais, moi coñecedores os que estamos na rúa todos os días da preocupación que neste momento invade o noso rural, os nosos gandeiros, fundamentalmente, como si apuntaban o orixen do problema, o novo escenario ao que se están obligando a adaptar e a desaparición das cuotas lácteas. Somos coñecedores diso, somos, ademais, defensores do noso sector primario e somos tamén sensibles ca preocupación que neste momento invade o noso campo. Por iso, a pesar de moitas afirmacións que tanto o voceiro do Partido Socialista como do Bloque Nacionalista Galego, no segundo caso, falou moito máis de alimentos lácteos que do asunto que traemos hoxe aquí, a pesar de que empregou o seu tempo para iso, porque, novamente, non importan as preocupacións dos nosos gandeiros, importa facer política máis neste momento, vamos a facer un esforzo e xa lle adianto que o Partido Popular vai a votar a favor. Hai 2 puntos da proposta, o 2 e o 4, fundamentalmente, que teñen dificultades da súa materialización, e algúns de vostedes o saben, porque cando tiñan responsabilidades de goberno, por adoptar algunhas decisións nesa línea, algún sector, neste caso non era o leite, era o plan que vostedes aprobaron, o Pladimega, pois o resultado foi unha sanción de 3,9 millóns de euros aos produtores e aos conserveiros por non respetar a normativa europea. Non está de máis, sen ser excesivamente belixerante nesa proposta, porque, como decía, o apoio ao noso sector primario e aos nosos gandeiros, que a Citroën da nosa provincia, sen dúbida a columna vertebral da nosa economía, o noso sector primario, pois require, dice vostede algunha vez, presidente, require que nos poñamos de acordo e que sexamos quen de dicirlle aos nosos gandeiros que na nosa provincia contan co apoio do Partido Popular, aínda que nas propostas se faiga moito máis fincapé nunha crítica política ao conselleiro de turno que realmente a unha aposta estudiada, rigurosa, de apoio ao sector primario. É importante saber, e aquí diríxome máis ao voceiro do Partido Socialista, porque repiteu na súa intervención en moitas ocasións que isto se debía a unha falta de escenario normativo, non? Claro, iso ten que contextualizarse, o escenario da desaparición das cuotas, que fixo o Partido Socialista no ano 2007, cando se fixo a revisión da evolución do PAC, o chamado chequeo médico, e que aportou ou que pideu para ver se había que corrixir algo. Naquel momento decidiron que as cuotas foran eliminadas e o goberno estatal e o goberno autonómico estaba dirixido por unha conselleira, por un político da súa mesma cor política. Os gandeiros saben que estes polvos veñen deses lodos. Iso non sirve de xustificación. Indudablemente tamén saben que no ano 2007, entre decembro do 2007 e xuño do 2009, o prezo da leite caeu a 21 céntimos. Tamén o saben
pero tampouco sirve de xustificación, porque o que temos que trasladarlle é que vamos a traballar para que esta situación mellore e para que o precio da leite por litro sexa digno, para que teñan unhas explotacións competitivas, para que melloren a capacidade financiera e a liquidez das súas explotacións e, sen dúbida, para que se mellore a súa estrutura comercial. Iso que queren oír solucións, non queren que os políticos nos botemos a culpa de que alguén o fixo mellor ou o fixo peor. Pero o sector primario non o engañan porque saben perfectamente quen foi o responsable da desaparición das cuotas lácteas. Sábeno perfectamente, con nomes e apelidos. Entón, a partir de aí, hai que coñecelo. Eu recomendaríallo para que fore máis prudente na segunda intervención, toda vez que sabe que vai ter o noso apoio, pero, sobre todo, un pouco por responsabilidade. Porque o escenario normativo, eu recórdolle a vostede, que a nivel nacional, en España, mudou a finales do 2012. E a decisión foi adoptada no 2003. Creo que sería, pola miña parte, innecesario recordarlle quen gobernou en España nos 8 anos anteriores ao 2012. Estamos a principios do 2015. Simplemente con un calendario, vostede, igual que os gandeiros, sacan as súas propias conclusións. Saben quen son os responsables. Pero os políticos que lideran áreas de goberno, indudablemente se lle pagan para que dé solucións a problemas. En esa línea estamos. Por iso, non vamos a perder o tempo recordándolle quen gobernaba nun momento ou noutro. Sí que defendemos a xestión da Consellería de Medio Rural e tamén defendemos a xestión do Ministerio, sin perxuízo de que temos que ser absolutamente contundentes en pedirlles moito máis. Estamos nun proceso de profesionalización das nosas explotacións. A produción total de leite en Galicia aumentou en 80 millóns de litros, un 4,24% nos últimos 10 anos. A media de produción da explotación ascende aos 210.000 kilos, un aumento de 213% no mesmo período. E tamén hai un incremento no número de vacas por explotación. Iso é a realidade que temos neste momento. A preocupación compartida, que o precio da leite se incremente para que as explotacións sean rendibles. E por iso, a pesar do que vostedes dixeron no primer turno, anunciámoslle que apoiamos a iniciativa. O noso rural da nosa provincia merece ese esforzo, un apoio contundente que trasladaremos a aquelas áreas de goberno en donde está liderado por parte de representantes do noso partido. Moi ben. Segundo turno, 3 minutos máximo. Don Álvaro Santos. Moi ben, moitas gracias. Mire, señora Candia, se a culpa é toda dos socialistas, tuveronlle moitos anos para cambiálo, non para deixalo como estaba. Levan gobernando en Madrid desde o 2012, donde puideron legislar para que non se acabasen as cuotas lácteas, e levan gobernando en Galicia desde o 2009, donde puideron legislar para prepararse para o fin das cuotas lácteas. Entonces, culpiñas, cada un que vai atermando das súas. Nós fixemos eso, e se seguísemos gobernando, seguramente non estuvésemos na situación na que estemos. Desaparecerían as cuotas lácteas, señora Candia, desaparecerían, pero estaríamos nunha situación no que os gandeiros estarían protegidos. E non me fale dos 21 céntimos de euro que valía o litro de leite na época do bipartito, porque sabe vostede que está utilizando un dato puntual dun período moi concreto. Pero fíxese nas medias do precio do leite, que é como funcionan as empresas, é como funcionan os axentes e as actividades que realmente o fan con seriedade, e miramos e atopámonos con que na época do bipartito, no 2007, o precio medio do leite era de 36,53 céntimos. E se falamos de picos puntuales, falamos de máximos de 45,87, señora Candia. Nada que ver cos 21 céntimos que están negociando agora os produtores. Se falamos do 2008, falámoslle da media de 36,84, con un máximo de 44,98. Esa situación, desde que Feijóo entrou no goberno no 2009, non se volveu a repetir. Foi cara abaixo, 28, 30, 29, e un repunte no 2013
a 34 céntimos do precio medio de compra do leite aos gandeiros. Que pregúntelle aos produtores, á industria, pregúntelle a que se debeu. E debeuse a penetración de industrias galegas e españoles no mercado chino da nata, que é onde está o negocio do leite. Non no que vai no BRIC, senón na transformación, na separación e no aproveitamento de ese produto que é onde está realmente o negocio da leite e que se fundamenta no mercado exterior, no mercado europeo, e que no 2013 tuvo esa especial relevancia pola penetración no mercado asiático, que todos sabemos a capacidade de consumo que ten. Pasado eso e adaptados os produtores á producción que se demandaba, volvemos á situación na que estábamos, onde a industria abusa e marca os precios. Ou vostede non coñece a gandeiros que a industria, cando lle fai a oferta, lle pon o precio e lle pon no mismo pliego a renuncia á duración mínima de 1 ano? Porque entón eu non sei se os gandeiros de Mondoñedo teñen un trato privilexiado sobre os de Friol, ou sobre os da Pastoriza, ou sobre os da Castro Verde. Non o sei, pero os gandeiros co que eu falo enseñanme eses documentos, nos que lles obligan xa a renunciar ao período mínimo de 1 ano, no que lles propoñen dualidade de precios, ou un precio mixto directamente, ou un precio variable directamente. E non hai outra cuestión que discutir. E os datos, señora Candia, que vostede tira deles, eu tiro dos do Instituto Galego de Estadística, que non son desconfiables para nadie. Non só, como di vostede, o que é medible e interpretable, que os datos son tozudos. Os datos son tozudos. E o leite, cando gobernaba o bipartito, valía entre 15 e 25 céntimos máis que vale hoxe. E hoxe, con Feijóo, o leite está no precio de 1994, hai 20 anos atrás. E pode ir a consultar os datos, porque son públicos para todos, señora Candia. Pero o gasoil non está ao precio de hai 20 anos. A forraxe non está ao precio de 20 anos, a electricidade non está ao precio de 20 anos, e as explotacións teñen que seguir vivindo. E hoxe, en 3 anos, ou en 4 anos ou 5 de goberno do Partido Popular, na provincia de Lugo pecharon máis de 1000 explotacións. Esos son máis de 1000 familias que se quedaron sin a súa actividade, porque todos non se xubilaron. Moitos non viron cara a onde seguir. Ten que ir rematando. Así que, deixese de excusas, e se algo que quedou feito de un goberno comprometido co medio rural non lles gustaba, houvese no cambiado que tempo tuveron. E cando quixeron a pisonadora, souberon a pasar moi ben. Tamén tuveron oportunidade de facelo para defender os gandeiros. E non a industria, que merece vivir e xera emprego como todos, pero que non pode vivir a conta do sacrificio de milleiros de persoas que deixan o súa suor e a súa vida nos camiños e nas explotacións da provincia. Moitas gracias. Para o voceiro do BNG. Ben, efectivamente, a intervención de Álvaro aforroume ter que lembrarlles eses datos tozudos, non, que insistía ele, efectivamente. Dende que entrou Feijóo no goberno da Xunta de Galicia, o prezo do leite reduciuse a metade, pero que, ademais, o prezo dos insumos non se reduciron na mesma proporción, todo o contrario, aumentaron. Vostede insiste tamén en que dediquei parte da primeira intervención en citar o caso de alimentos lácteos. Como non o vou citar cada vez que falamos da problemática do sector lácteo? Evidentemente, o problema que estamos falando son os prezos que está pagando a industria láctea aos produtores, non? É parte do problema. Bueno, pois, detrás dese proxecto para a planta de Pascual había moitas ilusións creadas, había un proxecto serio para crear alrededor desa planta un potente grupo lácteo galego. Evidentemente, vostedes frustraron esas esperanzas dun sector que naquele momento non é que estuvera moi ben, pero que agora está totalmente afundido, co fin de dar esa planta, non? De crear negocio coas cooperativas amigas. Ese é o preocupante. Por eso saco cada vez que hai unha moción relacionada co sector lácteo ese caso a colación. Mire, as políticas que afectan a este sector aplicadas dende a Unión Europea, reforzadas, por suposto, tamén polos gobernos do Estado e da Xunta de Galicia, foron sempre, dende o primeiro momento, dende hai varias décadas, contestadas polo nacionalismo galego, non? De feito, estas protestas motivaron seguramente as protestas máis amplas que se recordan dos labregos e das labregas, non? Como a loita polas cotas do leite, a supertaxa, o mercado
da cota. E a verdade é que sempre que a Unión Europea fixo algunha reforma, esta repercutiu moi negativamente sobre os sectores agrarios galegos e particularmente no máis rendible, no máis puxante como era o sector lácteo, non? Na medida en que se reduciu o número de familias ocupadas neste sector, aínda que non se reduciu a produción, non? Xa que moitos deles, os que quedaron, tiveron que producir moito máis para gañar bastante menos. As administracións, as dúas, como comentaba na primeira intervención, tanto a galega como a do Estado, abandonaron o sector totalmente a súa sorte, non? Favorecendo a especulación e o abuso. As administracións, lonxe de ser neutrais, considero que o que viñeron facendo foi amparar a industria e distribución, así como debilitar aínda máis as xustas reivindicacións das familias que viven do leite. Os que máis traballan e máis producen son precisamente os máis maltratados. Ata os que din representar e defender a parte máis feble caen cada vez máis na ingenuidade ou complicidade de propagar falsas esperanzas ou medidas como a que se pide reformar na moción, non? Que se impoñen para dar vía libre a especulación ou ao fundimento do sector. Antes e despois tamén da vaca xérase unha actividade económica que representa moita riqueza en Lugo, tamén en Galiza, que os custos de produción do leite superan o prezo de venda, dende logo prexudica moitísimos máis. Ten que ir rematando. Remato xa, señor presidente. Resultaría cómico, dende logo, se non se trata do asunto que se trata, pois a aseveración do presidente da Xunta facendo de sindicalista, non? E botándolle en cara as industrias e a distribución que están a fundir o sector lacto galego, non? Por outra banda, tamén vemos como representantes do sector van disparando verbalmente para todas as partes, menos para unha, sementando o lovanza de todas as políticas e falsas solucións que apareceron, non? Acordos, contratos, paquete lácteo, reforma da PAC. Pero, bueno, aínda que cando escoitan o descontento da xente reclamen medidas moralistas que nada obrigan e ninguén cumpre. O BNG, dende logo, está de acordo, como dicía na primeira intervención, en reclamar á Administración Central que tome medidas, pero a súa vez, bueno, pois sorpréndese pola desaparición total da Xunta de Galicia da asunción das súas responsabilidades, non? E por iso introducimos a moción, a emenda de engádega que lles comentaba no primeiro punto. Moitas grazas. Moi ben, segundo turno para o Partido Popular, 3 minutos máximo. Mire, o Ministerio aprobou 4 reais decretos desde que asumeu a responsabilidade de goberno, entre eles a reforma tan necesaria do paquete lácteo. Completaba deste xeito a regulación da Lei de Medidas para mellorar a cadea alimentaria. Iso é unha realidade. O que saben os gandeiros, o que sabemos tamén o Partido Popular, é que o Partido Socialista, en apoio ao sector primario, non está legitimado para dar leccións absolutamente de nada. E digo yo, ca maior tranquilidade, e co convencemento de escoitalo cada día aos nosos gandeiros. Porque saben como entraron na Unión Europea, porque saben en que condicións os venderon cada vez que facían algunha negociación, e porque valoran os esforzos no momento económico no que estamos, cando os nosos representantes en Madrid, en Galicia, acuden a Bruselas a negociar as axudas, por exemplo, a cantidade económica que recibiron na última política agraria común. Esa é unha realidade, e vostede non faiga demagoxia, porque parto da base de que coñece que estamos na Unión Europea, parto da base que coñece que gobernamos en Madrid dende finais do ano 2012 e parto da base que coñece as competencias que ten a comunidade autónoma e o seu presidente para incidir no prezo do leite. Parto da base de todo iso porque, se non fose así, vostede era un temerario defendendo esta iniciativa. Pero parto da base de que o único obxectivo que ten vostede aquí, hoxe, que lle rompeu un pouco o escenario toda vez que lle dixemos que íbamos a votar a favor, de facer política cos gandeiros, que é para o único que se acordan deles, para ir a buscarlles o voto. Porque cando había que defender os seus intereses en Bruselas, cando había que defender os seus intereses en Madrid, o Partido Socialista non estaba nin se lle esperaba. E iso é a realidade. E a pesar de todo iso,
sin alzar a voz, dicíndollo de xeito o máis constructivo posible, porque os gandeiros o merecen e os gandeiros o necesitan, non que goberne o Partido Socialista, pero sí necesitan que os seus representantes públicos establezcan todos os mecanismos que teñen ao seu alcance, hasta unha moción no pleno desta corporación, para demostrarlles que estamos ao seu lado, e cada un nos órganos en donde teña a capacidade de axudar ou aportar ideas ao goberno, así o faremos. Pero, dende logo, leccións do Partido Socialista ningunha. Por certo, Partido Socialista que en outros foros, en outras comunidades autónomas, poñen de exemplo o noso presidente da Xunta como un gran defensor e apostan e defenden as súas propostas. Por exemplo, en algunhas comunidades autónomas que lle podría dar nombres e apelidos e incluso reproducir algunha intervención de algunha compañeira de partido súa. Pero que a maiores, o seu voceiro no Partido Socialista no Parlamento ríase de iniciativas do presidente para vender leite fora de Galicia, por exemplo, especialmente por aquelas xestións que se fixeran para vender o leite en Cuba. E agora pídeno vostedes. Agora, Pablo García, que sinalouse como un membro de Unións Agrarias cando estivo no Parlamento con todos os grupos parlamentarios, demandaban que abrira mercados no norte de África ou en Venezuela. Ten que ir rematando. No caso do Bloque Nacionalista Galego, que vostede dicía que dábamos un dato moi puntual, eu dinlle un margen temporal bastante significativo entre decembro do 2007 e xuño do 2009, en donde se produce unha caída no prezo do leite de 21 céntimos. Non é un dato aislado, non é unha foto fixa, é un escenario bastante amplo para ver que efectivamente o prezo do leite en outras ocasións con xente de outros partidos políticos na Xunta de Galicia non tiña o prezo merecido. A pesar de todo iso, e dígolle que temos moitísimos datos, incluso reproducións literais de representantes do seu partido en outras comunidades autónomas, aplaudindo a xestión da Comunidade Autónoma Galega, pero os nosos gandeiros non merecen unha pelexa cando queremos mandar unha mensaxe de que todos vamos a traballar para que o prezo do leite sexa o suficiente como para ter unhas explotacións sostibles. Ten que E iso rematar. é o que nos ten que unir. Moitas gracias. Último turno, don Álvaro Santos. Moitas gracias. Pois iso é o que nos une, ou cando menos... Esquecínme antes de dicirlle ao portavoz do BNG que a emenda é aceptada porque nos parece xusta. E antes de rematar, señora Candia, quixera facerlle unha aclaración. Foi un lapsus, seguramente. Eu sei que estamos na Unión Europea, sei quen goberna en Madrid, sei quen goberna en Galicia. Pero en Madrid gobernan desde finais do 2011, non de 2012. Non lle saque un ano de responsabilidade ao señor Rajoy. Tempo tuvo, non disimule, tempo tuvo. E despois non nos acuse de vir facer política cos gandeiros. Felicitémonos de facer políticas para os gandeiros. Políticas que significan iniciativas para que os gandeiros poidan medir. E neso, señora Candia, se vostede se fixase no que fixemos na Deputación durante os últimos anos e en outros ámbitos, darase conta de que realmente facemos apostas decididas e que teñen repercusión no sector gandeiro. Entonces, leccións tamén lle podemos dar alguna. Claro que sí, señora Candia, podemos lle dar. Pero o máis importante é que señamos capaces de sostener onde gobernemos e nos partidos políticos nos que participamos cada un a defensa destas cuestións para os gandeiros. E iso é a credibilidade que terán vostedes cando públicamente lle digan ao señor Feijóo dende o seu partido por onde ten que ir para que os gandeiros melloren, non só no plano institucional apoiando unha moción. Hai que tamén exixir dentro das organizacións das que un participa que se fagan as cousas ben. Espero que así o fagan, entón serán benvidos a esta posición de defensa do sector fundamental para a provincia de Lugo. Moitas gracias. Vamos a escoitar a opinión do Pleno sobre este asunto. Votos a favor desa proposta do Grupo Socialista? Unanimidade. Moi ben, pois continuamos co siguiente punto, señor secretario. Señor presidente, asunto número 6, moción do Grupo Provincial do BNG para demandar mellores no servicio de atención primaria nos concellos da provincia de Lugo. Ahora é o voceiro do BNG. Moi bon día. Esta moción que traemos hoxe, unha vez máis, pois é relativa a unha preocupación de todos os lucenses, de todas as lucenses, xa desde fai tempo.
sobre todo desde que goberna o señor Feijóo. É unha moción para demandar melloras no servicio de atención primaria nos concellos da provincia de Lugo. Todos sabemos, todos entendemos que a atención primaria é un pilar básico da atención sanitaria en xeral. É a atención sanitaria máis próxima que temos a cada un de nós, a cada unha de nós, a atención sanitaria máis próxima aos cidadáns e, desde logo, que nos últimos anos vemos como se van reducindo tanto recursos humanos como a recursos materiais en moitos centros de saúde. Todos coincidimos en que, no caso da provincia de Lugo, é unha población cunha poboación moi dispersa, poboación en montaña, que necesitan ter todos os efectivos en condicións para poder prestar esa atención. Desde logo que non ven correndo así, e iso corrobora, e, bueno, se miramos os orzamentos da Xunta de Galicia nos últimos anos co señor Feijóo, o que destina para a atención primaria, vemos como desde o ano 2009 pois baixan paulatinamente, coincidindo coa chegada do Partido Popular e do señor Feijóo á Xunta de Galicia. As consecuencias destes importantes recortes tradúcense nun deterioro constante, polo tanto, da atención primaria na nosa provincia. Desaparecen prazas de persoal sanitario, non se cubren as baixas por vacacións, enfermedade ou xubilacións, hai tamén sobrecarga de traballo no persoal sanitario, falta de material básico de traballo en moitos centros de saúde, etc., etc., o que impide, como decía antes, que se estea prestando unha atención sanitaria con eficiencia e a caída ás necesidades de moitos usuarios e usuarias. Esa situación, desde logo, que se agudiza naqueles concellos rurais que tenen unha poboación moi dispersa, non? De acordos plenarios e tamén pola cidadanía, con recollida de asignaturas e tamén con mobilizacións, con moitísimas mobilizacións. Parece ser que esa é a única lenguaxe que entende a Conselleira de Sanidade e o señor Feijóo moitas veces, non? Ali onde hai mobilización, ali onde hai presión, puidémolo ver aquí neste salón de plenos, que asistiron veciños de varios concellos, asistiron os veciños de Río Torto, por exemplo, e parece ser que cando o pobo se move, pois, desde logo, que pensan dúas veces o que van a facer. Desde logo que é unha forma de actuar pouco pobre, non? O que hai que facer, pois, é escoitar ao pobo xa desde un principio e a sanidade non tocárnola, non? Pero os recortes da sanidade non só afectan aos concellos rurais. Os usuarias e usuarias do Concello de Lugo tamén están sofrindo estes recortes. Hai centros de saúde na capital da provincia, en Lugo, que están masificados, como o da Milagrosa, ou levan anos prestando os servicios de atención primaria nun local totalmente inadecuado como é o do Sagrado Corazón. Construir un centro de saúde novo no Sagrado Corazón e outro no edificio de hospital para desdobrar o da Milagrosa e atender nel os usuarios daquela zona son dúas vellas reivindicacións do noso grupo, do BNG e dos veciños daqueles barrios, que foron moitas veces acordadas e prometidas polo Goberno da Xunta, pero que seguen sin cumplirse. Nós o que propoñemos unha vez máis, e lamentamos ter que ser repetitivos, é instar a Consellería de Sanidade a cubrir de inmediato as prazas de persoal sanitario vacantes en todos os centros de saúde da provincia e demandar da Xunta o incremento do orzamento necesario para dotar a todos os centros de saúde dos recursos humanos e materiais suficientes para garantir unha boa atención primaria pública. Exixir tamén da Xunta a construción dun novo centro de saúde no barrio do Sagrado Corazón e outro no barrio da Residencia para atender a demanda de toda a veciñanza deses barrios. Gracias. Por parte do Partido Socialista. Señor Presidente, a verdade é que todo o que lle ule ao Partido Popular a público nestos 3 anos intentou desfacelo, desbaratalo,
e a poder ser que desaparecera porque obviamente os intereses que defende o Partido Popular son os intereses privados. Estamos a ver en todas e cada unha das accións que está facendo, concretamente en temas sanitarios, incluso inventando fórmulas pintorescas, en diferido, como as compras de aparatos por unha empresa, etc., donde, obviamente, hai uns intereses que priman e que nesta provincia, ademais, estamos a sufrir de maneira extraordinaria porque eses intereses están a impedir que esos servicios de hemodinámica, radioterapia, medicina nuclear estén instalados aquí por intereses de outras persoas, parece ser, próximas ao Partido Popular que mangonearon a sanidade durante moitos anos e que siguen a mangonear os que son seus fillos políticos. Pero que, aparte deso, a realidade nesta provincia é triste, porque parece ser, se os periódicos non minden e os alcaldes que reivindican que lles faltan médicos e os cidadáns que piden que non teñen médicos nos seus centros médicos ou que os médicos que lle mandan non teñen as especialidades correspondientes, sobre todo en pediatría, pois a verdade é que o Partido Popular é un partido que neste caso non cumple nin os acordos que ten. É verdade que amparado tamén pola FEGAN, que non é unha institución nestes momentos que defenda os concellos, sino que defende os intereses do Partido Popular. É unha mera correa de transmisión do Partido Popular, como acostumbra a facer o Partido Popular cando está no goberno, cando ten encima a maioría absoluta. Porque, digo isto, no 4 de setembro de 2013, os concellos desta provincia manifestaron a adhesión ao convenio de colaboración entre a Vicepresidencia e Consellería de Presidencia, Administracións Públicas e Xusticia, Consellería de Sanidade, Servicio Galego de Saúde e Federación Galega de Municipios, que en principio era a que debía de garantir que estes principios se cumpriran e que estes acordos se cumpriran. Na páxina 2 do convenio decía: para os anos 2013 e 2014 preténdese continuar a liña de colaboración na FEGAN aparecendo consignada a cuantía correspondente ente de colaboración en 2013 nos orzamentos xerais da Comunidade Autónoma de Galicia para dito exercicio. Pois, este compromiso que estaba por escrito que a FEGAN era o garante da mesma, rómpese de maneira unilateral o 3 de diciembre de 2014. O sea, non avisan en tempo, non manteñen nin respetan o acordo que estas consellerías que deben de estar gobernadas polo Partido Popular habían firmado e deixan os concellos o garete, o sea, facéndose cargo dos gastos da totalidade de funcionamento dos centros médicos. Só nos falta aos concellos pagar aos médicos e ter que repoñelos. Todo o demais estámolo pagando ao 100% os concellos. É verdade que dentro desto, en unha maniobra partidista, certos centros médicos con nombres e apellidos do Partido Popular pasaron a depender todos os seus gastos da Consellería de Sanidade. Pero os que non eran do mesmo color político ou non había interés, incluso no caso do PAC de Becerrea, que debe ser o único de Galicia, que a Consellería non dá un solo euro para o seu funcionamento. Vai pagando os médicos, pero probablemente nun futuro próximo, se os sigue gobernando, o propio Concello tamén se terá que facer cargo dos pago dos médicos deste centro e vai non facer porque creemos que a sanidade pública e a garantía do servicio nunha comarca como a nosa, témolo que facer. E a filosofía deste convenio e deste acordo tomado unilateralmente, me imagino que polas mesmas consellerías, foi o tomas ou deixas. E así é como funcionan ustedes. Pero é que non é só honesto, xa o fixeron no SAF. Pagaban o 100% neses gobernos denostados de bipartitos, pero chegaron ustedes e ese 100% desapareceu e esa mesma filosofía van facendo a todos e cada un dos servicios públicos que tiña este país: educación, sanidade, dependencia, servicios sociales, etc. Iso é o seu apoio ao público e ás zonas. Porque é verdade que declaracións teñen. A declaracións de intencións, desde o pre-líder do Partido Popular, o señor Rueda, hasta o propio líder en Bruselas, énchese a boca falar de luitar contra o envellecemento, de colaboración intermunicipal. Eu me parece que o 14 de xaneiro en Sober deu unha lección do que debía de ser a colaboración intermunicipal ese pre-líder da Xunta, señor Rueda. Pero a verdade é que os feitos demostran todo o contrario do que predica. Ningunha das actuacións en materia de sanidade e en materia de educación ou servicios sociales garantizan ou se corresponden cas declaracións feitas por esta autoridade do máximo nivel. Ya reiteradas, como dixen antes, polo propio presidente da Xunta, señor Feijóo, que
dixo que a intención da Administración autonómica era colaborar cos pequenos municipios do medio rural para que poidan ofrecer mellores servicios aos seus veciños. E isto tradúcese na política do Partido Popular. É certo que ustedes falan e minten e engañan e manipulan e fan o contrario do que dicen, empezando polo programa electoral que levaron nas autonómicas, nas generales, nas europeas non, porque non tiñan programa. A verdade é que non dixeron nada, entón aí non mentiron. Pero no resto, sempre igual. Porque a realidade é que os concellos pequenos estánse quedando sin médicos, estánse quedando con servicios, e é paradóxico, ademais, que a defensa desta moción, non sei o que nos dirá o señor Pensado, que médico debía ser o primeiro adalid desta defensa do público, pero non. Antepoñen os intereses do partido, antepoñen os intereses seus aos intereses xerais dos cidadáns desta provincia, como xa demostraron en todas e cada unha das mocións que vimos debatindo aquí sobre a sanidade. Mire, nesa roda de prensa tamén asegurou que as administracións de diferente nivel debían de colaborar para acercar os servicios e as melloras aos veciños. Palabras textuales deste señor. Bueno, pois non sei o que fan, porque realmente, que eu sepa, neste tema sanitario, ustedes nin colaboran, nin acercan os servicios e as melloras aos veciños. Pero non o poden facer senón fora porque, a pesar de ter as competencias para elo, como dice a aprobación da Lei 27 de 2013, daquela tan famosa de racionalización e sostenibilidade da administración local, ustedes tratan de empaquetar, repito, os gastos e as competencias porque ustedes son un goberno parasitario. O sea, viven parasitando os concellos, manteñen os servicios públicos a conta dos concellos, porque son incapaces, onde hai unha oficina de medio rural, de pagar a luz. Teñen que pagar os concellos, teñen que pagarlle todos e cada un dos servicios. E aquí, agora, temos que pagar o mantemento dos PACs, e repito, como algún se lle propuso. Tamén é certo que non aceptan, porque aquí pagábanse os médicos e pagábanse un servicio importante para toda a provincia, como o de hemodinámica 24 horas, e ustedes nin cos cartos, nin dándolle esos cartos, son capaces de facer os servicios. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias a vostede. Segundo turno. No, perdón. No, sí, perdón. Primeiro turno, 6 minutos, perdón, disculpe. Moitas gracias, señor presidente. Eu diríalle a vostede, señor presidente, dirixíndome, en realidad que resposta se lle pode dar a unha persoa que acaba de falar de insolidaridade cos concellos, cos municipios, a unha persoa que doulle vostede a responsabilidade de que se encargara de 3.000 e pico kilómetros de infraestructuras nesta provincia e é difícil que cada 500 metros non encontremos un fochanco. E fala de colaboración municipal. Por lo tanto, vou a facer obvio de que non atopei nada consustancial, sobre todo referido a unha cousa tan pura e tan ben forzada como é a sanidade. Señorías, eu non estou aquí precisamente para ir en contra, como é natural, da miña opción política, a cual defiendo, como fan vostedes coa súa, pero sí, en cambio, estou aquí para contar sencilla e sinceramente que Lugo, afortunadamente, en cuanto a atención primaria das 4 provincias galegas, é, desde logo, a mellor tratada. É a mellor en infraestructuras e é a mellor, como é natural, en recurso humán. Vostedes descoñecen totalmente o que é a atención primaria e vostedes descoñecen tamén, porque a súa ideoloxía nos deixa ver un pouquiño máis lonxe, o que se está a facer en Lugo, o que se fixo en Lugo ata agora e o que está facendo este goberno actual, este goberno galego, precisamente pola sanidade a nivel da propia comunidade autónoma. Vostedes descoñecen, en primeiro lugar, que Lugo, polos anos 90, 88, 90, foi centro piloto de sanidade, precisamente provincia piloto, en donde posiblemente naquel intre se trataba de ter un concello
e viron vostedes, Becerrea foi unha das causas, o mellor con 5.000, 6.000 habitantes e 6 médicos. Esos parámetros é imposible mantelos agora, cando a poboación disminuiu prácticamente un 50%. Non se fixo ningún tipo de reaxuste, o reaxuste fai a propia realidade. Pero o que sí está claro, señorías, é que se vamos aos ratios, e creo que os feitos son así, son tercos, pero ao final dan a razón ou quítana. Se vamos aos ratios, en Lugo, por cada 1.000 habitantes hai un médico. Por cada 1.200 habitantes hai unha enfermeira. En Galicia hai un médico por cada 1.300, 1.350 habitantes. O ratio ideal sería 1.250. E en Galicia, por cada 1.000 habitantes, temos unha enfermeira. E en Lugo, en Galicia, 1.400. Ese é o ratio real. E podo yo demostrar como queiran. Claro, que existiron situacións puntuais, indiscutiblemente, eu non yo podo negar, pero tamén existiron situacións cómicas. Río Torto pedía un médico, ata que se dou conta que ese médico existía e estaba precisamente nomeado no DOGA. Entón deronse conta de que non lle habían quitado un médico. Estaba aí. Outros ayuntamentos pasou exactamente o mesmo. Agora estánse ocupando todas as plazas. Claro, dime vostedes, é que non se cubren baixas. É certo, en algúns casos non. Eu estuve de baixa 2 meses e nadie cubriu a miña baixa. E son, precisamente, posiblemente o que máis cupo podo ter no meu propio concello. Os meus compañeros encargáronse dello. Esos son os pactos que nós facemos entre nós. E non hai queixa absolutamente ninguna. Eu dudo moito que o señor Martínez vaya ao seu centro de salud e lle digan algo que non o van a atender por exceso de cupo, por isto, por lo outro, ou en calquer sitio. Vostedes, créanme, non coñecen a realidade da atención primaria. Non a coñecen en absoluto. Vostedes tiñan que ir non fora de España, dentro de propia España, a moitos sitios, créanmo. Como vamos os demais simplemente a veces para observar como funciona. Ustedes non se dan conta de que nós, hoxe, afortunadamente, desde a atención primaria, podemos conectar con especializada xa non só na comunidade autónoma, senón con outras comunidades autónomas? Cando iso era posible? Cando era posible iso, señorías? Vostedes estuveron gobernando. Vostedes non optaron a realidade de dotar a Lugo de hemodinámica cando se lles dixo que sí, non o fixeron. Agora exíxenolo a nós. Bueno, eu estou convencido que a 31 de decembro deste ano, e os feitos son tercos, acabarán dando razón que Lugo vai a ter posiblemente as millores dotacións de medicina especializada e de supraespecialidade de toda Galicia. Sábano vostedes, como a min, calquer aparato que falou alguén aquí de radioterapia, obviamente sin tener ni un máis mínimo principio físico e, por suposto, din entender absolutamente nada, que un aparato de radioterapia, por exemplo, o oseletismo venlle aos cabo de 8-10 anos. Nós vamos a contar cos millores aceleradores lineares, hasta me atrevo a decir unha cousa, posiblemente de España, e vai estar en Lugo. Nós temos feito unha aposta e vámoslo a conseguir. Hemodinámica vai estar en Lugo 24 horas tamén. Nós hemos acordado un pacto con vostedes, con todos, co BNG, co Partido Socialista. A 31 de diciembre tomamos unha decisión. Falaremos o 31 de diciembre. Vostedes siguen coa súa historia despolverizando, dicindo que Feijóo é aquí e aí, pero curiosamente, señorías, o povo sigue querendo a Feijóo. Que non fala de vostedes. Inda no peor dos escenarios. Inda no peor dos escenarios. Non se lles fai reflexionar eso un pouco? Non somos tan atrasados como vostedes o consideran. Señor Veiga, penso, ceñíndome a Lugo, hai algo que este portavoz sempre respetou. Por certo, cree no municipalismo a tope. E eu, con toda a sinceridade, intentei enterarme do tema do Sagrado Corazón e no tema da residencia. Eu creo, e se eu fora alcalde, desde logo desta maravillosa cidade, eu o que faría era reunirme
con organismos pertinentes, tomaría unha serie de decisións e certas direccións que nós damos desde aquí, eu diría a esos organismos e chegaría a un acordo. Refírome, e eu non creo que este errado nos meus datos, ou mellor estou trabucado, ou mos deron trabucados, pero parece ser que o Concello de Lugo todavía non fixo a cesión dos terreos, aquí hai unha compañeira, eu non sei, que conste, desde o ano 2009 digamos, non sei se foi unha declaración de intencións ou foi un concierto para a cesión de terrenos para construir un centro no Sagrado Corazón. Iso é o que eu sei ata agora, non sei se é certo ou deixa de selo. E, en cambio, no tema de residencia, ese hospital, os que sapeinamos algo de cadras, chamamos de un hospital sietemesino, porque en realidad se construiu prácticamente en 7 ou 8 meses. A súa estructura, eu por dentro, non me atrevo a calificala, porque non son arquitecto, pero en todo caso creo que esa dimensionalidade non é para un centro de salud. Eu oí na prensa unha serie de cousas, que si unha comisaría, que tal. En todo caso entendo que en vías da actividade municipal debía de se tomar unha decisión. Ten que ir rematando. Debíase tomar unha decisión, creo, en todas as forzas vivas de Lugo e chegar a bon puerto a que se iba a dedicar. En cuanto ao resto da atención primaria, o noso grupo non está satisfeito de todo, como é natural, pero, desde logo, para nada está na onda que vostedes están ante esa actitude. Gracias, señor presidente. Por parte... Sí, desde logo que vemos realidades distintas. É unha realidade distinta que ve o Partido Popular da que ven os cidadáns e as cidadás de Lugo. E como moi ben dixo antes Álvaro, os datos son tozudos. E, efectivamente, se miramos os orzamentos da Xunta dos últimos anos, vemos como era a progresión hasta o 2009 e vemos como é a baixada do 2009 ao 2015, pois pasamos de 209 millóns de euros para a atención primaria no 2009 a 175 millóns no ano 2015. Eses son datos. Non sei como se sostén que é capaz de facer a mesma atención con menos cartos. Sobre todo, se tiramos doutros datos, e voullos dar concello a concello, porque son moitos. Poderáme dicir que non, pero é a realidade, non? Mire, Navia de Suarna, por exemplo, dende 2010 pasou de ter 3 médicos a estar agora só con ten 1.200 habitantes e está a 70 kilómetros de distancia do hospital. É un dato certo, non? Castroverde perdeu o seu médico este ano. Friol, un médico menos desde o ano actual. Palas de Rei, un médico menos. Mosteiro, un enfermeiro menos. Taboada, un médico menos. Baleira, un médico menos. Fonsagrada, un médico menos. Guntín, un enfermeiro menos. Pedrafita de Cebreiro, un médico menos. Abadín, un médico menos. Láncara, un PSX menos. Sarria, un enfermeiro menos. E seguimos. Ribadeo, unha praza de médico menos, unha praza de enfermeiro menos, unha praza de técnico menos, Xove unha praza de médico menos, unha praza de enfermeiro menos, Ancibrao unha praza de médico menos, Viveiro unha praza de médico menos, unha praza de médico de familia menos, unha praza de pediatra menos, e unha enfermeira menos, o Vicedo unha praza de médico menos, Ourol unha praza de enfermeira menos. Son datos da propia Consellería. Se estamos mellor atendidos sin isto, bueno, eso dirá usted, pero non lle vai creer naide, señor Pensado. Por moi profesional da sanidade que sexa, por moi profesional da sanidade que sexa. Son datos da propia Consellería. Eu creo que son bastante elocuentes. E, desde logo, que non me vale esa argumentación de que estamos mellor co resto de Galicia, pero co resto de Galicia está mal. Eso de que o torto no país dos cegos é o rei, pois desde logo que non. E desde logo que en Lugo non queremos ser tortos. Non nos compare, dixo, se salimos do Estado, a ver como está a sanidade. Non sei se falaba de ir a países en vías de desenvolvemento, non? A países do terceiro mundo, como se chamaba antes. Parece ser
claro, dicía que nos anos 90 pois o goberno de Fraga fixera uns programas pilotos de sanidade. Creo que debía estar todo por facer, pero é que antes de Fraga gobernou o Partido Popular tamén aquí, gobernou o Partido Popular. Ten que ir rematando. Voulle poñer un exemplo. Mire, cando chegou o señor Isaac Prado Villapol, que era alcalde do Vicedo, o goberno dixo unha señora 30 anos despois, cando se marchaba a Prado Villapol, un medio de comunicación, fixo entrevistas a varios veciños, e dixo, foi moi bon alcalde, cando chegou ele aquí non había auga corrente. Vamos, o gran éxito é solo ter auga corrente despois dunha xestión, era un alcalde do PP daquela, despois votaron vostedes fora, pero se a xestión, a gran xestión que vende un alcalde é ter auga corrente, é o mesmo exemplo que a que ustedes vendan ter esta maravillosa sanidade que non temos. Ten que rematar. Que anque a tuveramos sería a súa obriga como gobernantes. Gracias, señor presidente. A verdade que non sei que farían sin carreteras, pero mire, para ver as carreteras da Diputación non fai falta ir fora. Simplemente teñen que ir ver as da Xunta nesta provincia e as que teñen ustedes nos seus ayuntamientos. Entonces comparen. A ver como están as de ustedes, as locales, as da Xunta e as da Diputación. Aí non viaxen fora, non pasen de Piedrafita, non fagan esforzo ningún. Mire, despois dice que non van ir en contra do que dice o seu partido, que ustedes están para decidir o seu partido e non prexudicalo. Xa o sabemos. Xa o demostraron aquí unha tras outra vez, cada vez que se tomaron notas ou mocións ou se debatiu algo sobre sanidade. Ustedes, os intereses son os dos seus amigos, deses amigos de Coruña que manteñen ali o servicio, e os veciños de Lugo importalles un rábano. Porque me volva a decir, por que non puxemos nos hemodinámica 24 horas? Pois sencillamente porque nós tuvemos que acabar o hospital que ustedes teñan empezado. Como cando entra outra administración está unha obra sin rematar, pois a seguinte debe de ter a obligación de rematala. E nese plazo que ustedes volveron a entrar, pois estaba xa a punto de inaugurarse e veu o señor Feijóo a inaugurala e nadie lle obligou a decir que iba a facer en 15 días. Bueno, tamén dixo do paro e outras cousas. Repito, temos un gobernante mentiroso, pero ustedes o problema é que creen as mentiras e non defenden os ciudadanos de aquí. Pero mire, a min o que me quedou despois da súa intervención é unha cousa, en que máis estamos. E como diga usted, un representante da sanidade pública, pois a verdade é que me asusta, porque xa demostrou aí tamén o señor Veiga que o que é medible non é interpretable. Nestes momentos parece ser que hai menos médicos nos centros médicos e nos PACs da provincia que había cando ustedes tomaron o goberno. Seguramente os médicos os mandan tamén en diferido, ou como están empeñados en saquear este país para melloralo, pois probablemente esta política forme parte de eso que hai. Porque despois díceme é que nas suplencias a sanidade funciona con un pacto dos médicos. Manda truco. A sanidade desta provincia, as suplencias aos que faltan, os enfermos, non sei que, pois fan un pacto os médicos. O sea, a Consellería non debe de pintar nada. Eso foi o que dixo usted textualmente. Lea acta. Si funcionamos así, estamos amañados como funciona a atención sanitaria. E iso que non a conocemos. É que é moito mellor que os veciños desta provincia non sepan como funciona a atención primaria e a sanidade na mesma provincia. Porque antes, cando gobernaba o bipartito, sí que enfermaba usted e lle mandaban un médico. Enfermaba unha enfermera e cubrían esa plaza de unha enfermera. Non agora que fan tarde mal de arrastro e por horas, enlatando ou enlazando contratos de 2 horas, de 4, de 6, hasta 300 ou 400 contratos máis que días ten o ano. Esa é a sanidade desa parca de conselleira que teñen ustedes, de conselleira, e é a política do Partido Popular. Tratar, eu non sei se queren que cada vez haxa menos pensións, porque ademais en Lugo, volva a dicirme, outra afirmación que fai. No, é que en Lugo resulta que temos unha ratio moito maior, o sea, teríamos en teoría mellor sanidade que outras provincias. Ten que rematar. E hasta pode ser verdade que a teñamos. Pero entonces que pasa? Como os outros teñen medos, ustedes que nos igualan por abaixo, en vez de tratar de que as outras provincias teñan a ratio que tiña Lugo,
Pois ustedes non, ustedes recortan para que nos teñamos menos médicos que tiñamos desde o bipartito, que o fixo moi mal, e que intentan que seamos igual cos peores da clase. Eu quizás sea de formación profesional, pero sempre intentei que o peor alumno da clase fora igual co mellor. Ustedes vexo que non. Nada máis e moitas veces. Por parte do Partido Popular, 3 minutos, segundo turno. Sí, señor presidente. Decirlle, señor Martínez, non me quería dirigir especialmente a vostede, pero mire, vostede posiblemente teña de formación profesional porque vostede, cando se dedicou profesionalmente á política, abandonou o que tiña que haber feito toda a súa vida, que aí sí que non se houbera deformado. Seguro que houbera sido unha persona que aplicaría, en vez da acritude hacia os demais, aplicaría a vostede mismo e a amabilidade hacia os demais. Pero vostede, lamentablemente, por esa deformación profesional, faino totalmente ao revés. A amabilidade para vostede e a acritude para os demais. É triste, pero é así. É unha realidade. Eu que creo que en política fun o que fun, jamás abandonei a miña propia profesión, o cual me fai estar no sitio e na forma de ver. Mire, falou vostede de que aquí dixo unha serie de dados. É certo, eu non podo negar que en Navia de Suarna, donde tuve a honra de ser profesional, houbera 2 médicos, é certo, pero había 3.600 habitantes. Hoxe, lamentablemente, hai 1.200. 1.200. Eu non teño a culpa de que en Palas de Rei houbera 6 médicos. Hoxe hai 3, pero é que había 6.780 habitantes. Hoxe hai 3.800. Eu non teño a culpa de que en Mondoñedo houbera hasta 5 médicos. Hoxe hai 3 ou 4, baixáronse a 1, e en Mondoñedo, capitalidade de comarca. Eu non teño a culpa deso. A culpa, lamentablemente, é da situación demográfica que estamos vivindo. Vostedes creen que agora tería sentido nunha situación de 1.200 habitantes 2 médicos? Pero vamos a ver, cal é o ratio de consulta normal? O ratio de consulta nunha población de un cupo donde se moven entre 1.200 e 1.500 habitantes, estamos falando de xestión administrativa, chámense e recetas, 10 persoas e unha consulta outras tantas. Pero que faríamos 3 médicos mirando uns pos outros? Iso é a realidade, iso é a xestión, ese é o bon servicio que vostedes chaman. Señorías, a medicina está moi tranquila, non a revolución de vostedes, créanme. E Lugo lles acaba de demostrar fai moi pouco que entende, que a xente sabe a sanidade que ten e o futuro da sanidade. Créanmo de verdad, porque é así. E mire, non me atribuya frases que eu non digo. Eu dixen desde un principio, e remato, señor presidente, e iso estará grabado, me imagino, que nós, os médicos, cando algún compañeiro non nos sustituyen, nós facemos ese traballo. Usted viu algún médico na prensa sacando pancarta que nos asoballan de traballo? Bueno, eu tamén, pero que me quere dicir de 3.500 que somos, 1, 2, 3, 4? Hombre, por favor, mire, cada un fai a súa profesión, se asinte, como considera oportuno, e, obviamente, por unhas directrices que lle manda quen lle paga. Eu non dixen o contrario. Non dixen o contrario, señoría. Eu vostede, volvo a recomendar. Ten que ir rematando. Acaso nunca debiste haber abandonado lo que empezaste a hacer? Porque a súa deformación sí que se nota, señoría. A miña, afortunadamente, manteño incólume. Gracias, presidente. Gracias. Último turno, señor Veiga, 1 minuto. Sí, moi brevemente para desmontar o argumento demagóxico do señor Pensado, porque era o que lle faltaba xa, botándolle culpa á demografía. Vamos a ver, un concello que ten 1.500 habitantes, por exemplo, pasa a ter 1.100 habitantes, non? Perde 400 habitantes e sacanlle un médico. Póñolle un exemplo. Entonces, na parroquia de Coubueira, en Mondoñedo, que está bastante longe do centro, ou na do Irán, había 50 personas e quedan vivindo 10. Tenen que ter atención igual, ou en calquer outro, non? Tenen que ter atención igual. En concellos onde hai 2 médicos, cando un sale,
a unha emerxencia, a unha urxencia, queda outro. Pero onde quedou un médico, ou queda descoberto o centro de saúde, ou non será chegado a outra urxencia. Certo, usaron o de dispersión poboacional, que usan incluso na moción do registro civil, pero aí como non convén, pois non o usan, Eso que o diga vostede, señor Pensado, desde logo que non é de recibo. Entende o calquera perfectamente. Non é disculpa a dispersión demográfica, é unha disculpa que o Partido Popular utiliza, que utiliza a conselleira, que eu agardo, supoño, ao mellor nos sorprenden con eso, que tamén lle dien un retiro dorado aló en China ou en Bulgaria, como lle deron a Juárez e a César Aja polo ben que o fixeron. Eu creo que se debería ir para China tamén. Vamos proceder á votación desta moción do BNG. Votos a favor? 13 votos a favor, votos en contra, 11 votos en contra, por tanto, moción aprobada. Siguiente punto de orden do día. Asunto número 7, moción do Grupo Provincial Popular relativa á reforma do Rexistro Civil. Por parte do Partido Popular, ten a turno por 6 minutos máximo. Como todos sabemos, o Rexistro Civil foi creado aló polo 1870 como consecuencia da necesidade de dotar dun rexistro no que facer constar oficialmente feitos e actos que se refiren ao estado civil das persoas. Dende o Ministerio de Xustiza, departamento que está a promover unha modernización do rexistro, e na liña marcada pola Lei 20/2011 de 21 de xullo, aprobada polo anterior Goberno co apoio unánime de todos os grupos parlamentarios, obligaba a desjudicializar esta institución, o Rexistro Civil. Si entendemos que unha modificación é necesaria, xa que tense constatado que un rexistro civil residenciado no ámbito xudicial moitas veces non resolve de modo áxil as peticións e intereses que neles se tramitan. De feito, segundo datos do ano 2013, o Consello Xeral do Poder Xudicial, os problemas do rexistro civil acumularon o 44% das queixas presentadas no ano 12 contra a Administración de Xustiza. É dicir, a cidadanía demanda unha reforma deste servicio. Calquer reforma administrativa na xusticia debe sacarse adiante en base ao consenso e ao diálogo cos distintos sectores afectados. A actual previsión legal está a provocar moita preocupación polas consecuencias que pode implicar, especialmente tendo en conta as condicións intrínsecas da poboación galega moi dispersa e envellecida, e nomeadamente a poboación da nosa provincia. Señor Veiga, tranquilízase, porque ademais en Oirán, en Couveira, hai máis de 10 persoas. Creo que debe utilizar datos que vostede coñece cando fai a exposición dos seus temas. Usted tranquilícese, que a realidade da provincia coñecémola mellor e doulle un dato que a coñece vostede. En todo caso, preocúpanos o resultado desta reforma. Preocupa a provincia de Lugo, preocupa aos alcaldes do Partido Popular e preocupa aos voceiros do Partido Popular e preocupa aos traballadores dos xulgados de paz, do Rexistro Civil, etc. Por iso, é como o Partido Popular de Lugo e o Grupo Provincial do Partido Popular nesta institución sempre intenta facer un esforzo e defender os intereses e as preocupacións reais da nosa provincia. Por iso, hoxe traíamos esta iniciativa que rexistramos antes do mércores pasado, en donde exixíamos que na reforma do Rexistro Civil se garantira o carácter público do servizo, exixíamos tamén que se mantivese a gratuidade de todos os trámites e certificacións, tal como sucede na actualidade, exixíamos que esta reforma garantira o mantemento dos postos de traballo e tamén, e aquí é moi importante, e adquire especial protagonismo moito dos concellos da nosa provincia, que se poideran seguir mantendo en todos os concellos da provincia de Lugo. Isa é a nosa petición. Sabemos
porque así o manifestou o 24 de abril o ministro de Xusticia que realmente esta reforma se suspendía, non? E se invitaba ao consenso, como decíamos nós antes de ter coñecemento desta suspensión. Pero non por iso abandonamos o debate ou a proposta de acordo desta iniciativa, porque é indudable que o Rexistro Civil vai a sufrir unha reforma e creemos que é importante que estas peticións que agora facemos, que siga sendo de carácter público, que teña a gratuidade en todos os seus actos e trámites, que manteña os postos de traballo e que se manteñan todos os concellos da nosa provincia, debe ser requisitos indispensables aos que non podemos renunciar na nosa provincia. Por iso, hoxe, probablemente sexa o último pleno con asuntos de importancia para a nosa provincia, toda vez que estamos rematando a legislatura, parecíame moi importante non retirar esta proposta, aínda que aplaudimos que o ministro invite a negociación e invite ao consenso, pero non por eso debemos de renunciar a facer un chamamento alto claro desas peticións, gratuidade, publicidade, que sexa en todos os concellos e que se manteñan os postos de traballo. O Bloque Nacionalista Galego, na mañán de hoxe, fíxome entrega dunha emenda, supoño que non sei se de sustitución, de engádega, en donde non podemos derogar o que non está aprobado. Hai un problema de concepto bastante claro, que fai absolutamente imposible a aceptar o da derogación porque non está aprobado. A hora de suspender, por suposto que o aceptamos, pero creo que debemos ir máis alá, porque, non nos gusta a reforma que se iniciou, neso hasta podemos estar de acordo, pero eu creo que debemos de ser contundentes nas peticións. Queremos un rexistro público, queremos un rexistro gratuito que manteña os postos de traballo e que se presenten en todos os concellos da provincia. E se hai algún aspecto a maiores que non lle guste, pois vostede pode añadilo. Sen dúbida, como saben, tiveron a posibilidade de traer esta iniciativa e non a trouxeron. Eu creo que se queren que aparezca expresamente a petición de suspensión, non temos ningún inconvinte en sumala a nosa proposta, pero comprenderá que o que máis nos importa, que son as peticións ás que non queremos renunciar, non as vamos a eliminar nesta emenda de sustitución, no que, como lle digo, vostede, como fixeron en outros concellos en donde en todos se intentou un apoio unánime por parte de todas as forzas políticas, entendo que aquí non tería cabida un voto noutro sentido. Moitas gracias. Primeiro turno para o BNG. Por eso empezaste. Sí. Moi ben. Bueno, desde logo que ustedes meteronse nun berenjenal con isto do Rexistro Civil que ora non saben como salir, Non saben, meteron os cas na bouza e ora non saben como sacalos. E claro, colleunos catalá co pé cambiado, non? Porque como había tamén moita protesta, moita demanda de profesionais, de registradores e da sociedade, porque vían que había outra privatización en marcha, pois claro, agora non saben como salir. Pero vamos a ver, quen levou adiante esa reforma foi o Goberno do Partido Popular, non? O Rexistro Civil, tal cual estaba, non creaba problema ningún. Asistíase nos concellos a xente, facíanse inscricións, facíanse registros, e non se cobraba, non? E de repente, iso modificouno o Partido Popular, o Goberno do Estado. O Goberno do Estado, onde hai un congreso de diputados que hai representantes lucenses. Eu xa dicía o outro día, cando vin a súa moción, e o dixen en roda de prensa, e volvo yo a dicir hoxe outra vez, non? Eu dicíalles o venres que era un auténtico vacile á democracia o que estaban facendo desde o Partido Popular. Non sei se lle sentou ben ou lle sentou mal. Dicía hoxe ningún tipo de actitude, pero é unha auténtica tomadura de pelo a moción que presentaban ao respecto. Facémoslles unha emenda
de sustitución. Vostede dice que non se pode derogar, pero faigolle outra oferta. Mire, dígolle, instar ao Goberno Central a suspender, non vamos a poñer derogar, ou senón, búsqueme a palabra sinónima, ou homóloga, ou homónima, que se pareza a algo, suspender de xeito inmediato a reforma do Rexistro Civil mantendo o seu carácter de rexistro público e gratuito. Iso para nós é importantísimo, manter o seu carácter de rexistro público e gratuito. Ademais, outra cousa, no punto de acordo, que os puntos de acordo que ustedes ponen aquí, eu non sei a quen se dirixen, porque o acordo é exixir que na reforma do Rexistro Civil se garante o carácter público, exixir que na reforma do Rexistro Civil se manteña a gratuidade, pero habrá que exixir alguén, porque os que levamos moitos anos facendo mocións sempre sabemos que a última parte a quen se dirixe. Habrase que dirixir ao Goberno Central, habrase que dirixir ao Goberno do señor Rajoy, o que parece ser que ustedes queren lavar a cara con isto. Eu, desde logo, que non lle vou a lavar a cara ao señor Rajoy nin a naide do Partido Popular. Pero a quen lla dirixen? A quen lla dirixen? Home, falen con García Díez, falen con Olano, falen coa alcaldesa de Tría Castela, que son os diputados lucenses electos, falen con eles, porque eles foron, pois, moi condescendentes con esta proposta. Non se lles oiu unha palabra. Falen co señor Barreiro, que é senador e ao seu jefe, falen con Damaso ou falen con Castosa, antigo compañeiro noso aquí na Diputación. Non levantaron a voz, non sei a que van a Madrid. Cando saliu a reforma non dixeron nin pío. E ven a dicir ustedes agora aquí. E diríxense á Diputación. A ver se agora vai ter que pagar a Diputación os gastos do Rexistro Civil tamén, todo o que non pagan vostedes. A ver, home, hai que ser un pouco máis serios, por iso dicía eu que isto é un auténtico vacile. Traer esta moción aquí é un auténtico vacile. Por iso é unha emenda de sustitución que lle propoñemos. Instar ao Goberno Central, do Partido Popular, eso non o poñemos, sabemos que é do Partido Popular, ten que quedar claro quen é o culpable desta desfeita. Vamos, a suspender de xeito inmediato a reforma do Rexistro Civil, mantendo o seu carácter de rexistro público e gratuito, e non lle dían máis voltas. Eu xa sei que é un embolado no que os meteron, pero diríxanse a quen se tenen que dirixir. O que pasa é que o Partido Popular, igual que diante da Xunta, o Partido Popular de Lugo non pinta nada diante da Xunta, e diante de Madrid moito menos, home. Moi ben, primeiro turno para o Grupo Socialista, 6 minutos máximo. Gracias, señor presidente. É verdade que lle pido desculpas ao señor Pensado porque algo de acritud debía de ter, pero era con cariño. Pero é que agora a usted voulle falar con moito cariño, sin a acritud que lle falei ao señor Pensado. Mire, ustedes son, veñeno demostrando aquí, o partido, non sei se o collerá, eu creo que sí, que é inteligente, é o partido de Poncio Pilatos. O de Pon e Pilatos, porque lavanse as maus dunha maneira extraordinaria, no da hemodinámica, no da medicina, no da sanidade, en calquer cosa. E aquí xa é unha demostración supina de que non son o Partido Popular, que son o partido de Poncio Pilatos, porque probablemente esta lei a fixo o Espírito Santo. E ustedes non se enteraron estos anos do que pasaba. Mire, eu despois do que publicaba a prensa o pasado domingo, cunha decisión do actual ministro de Xusticia de frenar e aparcar a cesión do Rexistro Civil aos registradores, xa non sabíamos se era da propiedade ou de mercantil, pois eu pensei que usted tamén frenaría e aparcaría esta moción. Porque isto é un exercicio de indecencia política. Traer aquí, vir aquí a pedir o contrario desde casa fai 2 días estaban ustedes defendendo, eu non sei como chamarlle. Probablemente a semántica permita outras expresións que eu non conozco. Mire, o que ustedes pretendían era levar a cabo unha privatización, como falamos antes. Ustedes o privado traenos locos. E aquí o que buscaban non era unha privatización da sanidade, senón unha privatización encuberta dos servicios do Rexistro Civil, onde se inscriben os nacementos, como usted moi ben saben, como xurista de prestixio que é, de funcións, matrimonios, etc., e que todos os cidadáns desta provincia de España pasamos por ali nalgún momento, e que hasta ahora era gratuito. Ustedes pretendían o contrario. O que buscaban era a morte doutro servicio público. É verdad que con 144 anos, 10 meses e 11 días de vida tamén podía morrer, pero esa era unha decisión que tomaron ustedes exclusivamente. Mire, é que se une isto con outras decisións.
cos trágalas, eu non sei se sabe o que son os trágalas, vai permitir que yo comente. Os trágalas é unha canción que surgiu no ano 1820 con Fernando VII, donde este rei, que iba a ser un rei de todos, despois convertiuse en un rei de solo, algo que lle pasa ahora ao Partido Popular, que a maioría absoluta. Aparte, hai certa coincidencia física entre aquel rei e o líder que nos goberna en Madrid, o sea que eso é o que hai. E ustedes intentaron facer o mismo, que este país tragara esas leyes e outras, porque non só é esta unha reforma fallida, vou a dicir unhas cuantas: a lei do aborto, a lei de tasas, a lei orgánica do Poder Judicial, a reducción do número de aforados, ou sexa, unha regueira de proxectos promovidos, a verdad que todos eles por o señor Gallardón, ou que ustedes, mataron ou mataron ben, que xa o colocaron nunha fundación para que gane máis de cando era ministro. Ustedes neso son hasta agradecidos. E que agora todas estas leyes moribundas, son rechazadas polos mismos, como dixo o señor Veiga, que as propoñían. Primeiro crean os problemas e despois tratan de arranxalos. Ou cando fixeron estas propostas non había necesidades de consenso, de acordos, de escuitar, deso que agora invocan para decir que teñen que paralizala. Esas necesidades existían antes, quizás máis que agora. Que foi o que os fixo cambiar? Pois mire, basicamente, non seamos tontos, que hai unhas eleccións agora nun mes, e hai outras a final de ano, e hai outras para maio do ano que ven, donde as encuestas e as tendencias parece ser que lles van dar un varapau bastante grande. Consecuencia das políticas do Partido Popular. E esa é a realidade. Ustedes non cambian porque sí. Ustedes cambian porque teñen medo a perder ese poder omnímodo que tuveron estes 3 anos. E iso me parece que se acabou, pero a culpa basicamente é súa. Porque, mire, eu, se estuvera no seu lugar, a mí caeríame a cara de vergonza por traer unha moción como esta que apesta ao nanismo político. Iso é que esta moción. Esta aposta do PP agora parece fallida de convertir a España, ustedes iban a convertir a España nun estado rexistral. Estaba presuntamente motivada non por interés dos ciudadanos que xa viron que eu escuitei nada atentamente, espero que me escuita a min tamén con mismo respeto, que tamén me ten cariño. Por favor, continúe, que xa iremos ao dicionario. Ustedes quixeron facer un estado rexistral, pero non por casualidade, e quixeron beneficiar a unhos corpos claros e concretos, olvidándose incluso ante eses intereses corporativistas, que agora lle vou dicir de quenes eran, dunha lei que se chama Lei de Conflitos, conflito de intereses, que proíbe, entre outras cosas, adoptar decisións sobre asuntos nos que podan ter un interés persoal ou familiar. A verdade que isto non se daba nesta lei, porque casualmente os promotores non tiñan nada que ver con isto dos rexistros da propiedade e dos rexistros mercantiles. É unha casualidade que Mariano Rajoy sea rexistrador da propiedade do que está recibindo tamén un 50% do que produce. O sea, esas incompatibilidades que é legal, como dice o señor Pujalde ou o señor Trillo, pero bastante indecente éticamente. Tamén é casual que o señor Gallardón ten un cuñado e unha nora que militan nese corpo. O director xeral de rexistros, casualmente, tamén era rexistrador. E así unhos cantos promotores máis. Hai unha lista grande entre os diputados do Partido Popular. O sea, esta era unha lei para beneficiar os veciños. Ten que ir rematando. A verdade é que é unha pena porque o pastel, que me dé 5 minutos, porque é unha pena que casualmente todos estes cargos, estes 2 minutos, estes cargos políticos iban a formar parte do reparto dese pastel que, según algúns, vai de 150 millóns de euros ano a 1.200 millóns. Menudo espolio tiñan ustedes armado para beneficiar a 4. Moitas gracias. Segundo turno para o Partido Popular, 3 minutos máximo. Sen dúbida, señor Martínez, desprende vostede moito máis cariño cando lee que cando improvisa. Pero, aínda así,
poñendo como un exemplo da lealtade ao partido, porque vostede sí que foi leal, que lle vamos a decir a vostede da lealtade ao partido, que está aí dirixindo unha área como quen lle dá un caramelo, mal dirixida, por certo, e que aínda así é moi disciplinado, acude ás xuntas de voceiros como a que acabo de acudir eu ás 10 da mañá sin saber nin a que nos chaman, verdad, señor Martínez? Sen ter nin idea do que vamos a votar, e vota sen romper en ningún momento a disciplina de voto, porque vostede é moi leal ao partido. Non é tanto probablemente aos lucenses. Por iso lle costa entender que o Partido Popular, cando hai unha iniciativa que non lle gusta, aínda que seña promovida polo Partido Popular, nun pleno que está perfectamente legitimado para adoptar calquera acordo, nun pleno no que está totalmente legitimado para decir de xeito contundente que queremos non só que o rexistro civil sexa público e gratuito, señor Veiga, que non entendeu ben nin a reforma, nin entendeu ben a nosa proposta, e iso que non é como a vostedes, que me acaban de dar agora mismo un documento que afecta a 307.000 euros desta institución 10 minutos antes de entrar. Non? Usted tiña a proposta o mércores cumplindo o reglamento orgánico de funcionamento. En esa proposta, a marxe de pedir que seña público e que seña gratuito, que estamos de acordo, pedimos dous aspectos moi importantes e aos que non llevamos a renunciar, por iso non lle aceptamos a emenda. Que se presten todos os concellos desta provincia e que se manteñan os postos de traballo. E non pasa nada. Si a proposta a iniciou un ministro do Partido Popular, pois claro que non pasa nada, porque aquí están representados alcaldes que en multitud de ocasión fixeron aportacións que non comulgaban ao 100% ca proposta do partido. E iso é a riqueza dun partido. Cando somos un partido tan maioritario, que de xeito tan contundente, non sei nas enquisas, pero sí, dende logo, moitas veces nas urnas nos apoian, é porque non hai unha similitude ao 100%, porque somos moita xente, representamos a moita xente, e en moitas ocasións hai decisións que, por exemplo, nesta provincia non compartimos. E que pasa? Si non compartimos unha decisión que creemos, ademais, que temos a obligación de levantar a man e dicirlle ao ministro, independientemente de si seña do Partido Socialista, de si seña do Bloque Nacionalista Galego ou si seña do PP, que non nos gusta. E decímolo. Claro, non hai ningún problema. Ministros do Bloque non teremos, pero conselleiros tuvemos e dixámoslle tamén moitas cousas que non nos gustaban. Realmente queremos un servicio en todos os concellos e queremos un servicio que manteña os postos de traballo. E iso é a nosa proposta. Extemporánea? Non é extemporánea. Nin é ningún exercicio de indecencia. É un exercicio de responsabilidade. Porque queremos que Lourenzá, Barreiros, Paradela, pois teña o servicio de rexistro civil. Pois claro que sí. E decímolo aquí, e invitámolo a que o apoien. Ten que ir rematando. Invitámolo a que apoien, presidente, xa que vostede vai rematar tan mal esta etapa, porque vai rematar tan mal esta etapa, con asuntos de urxencia premeditados e con alevosía, pois unámonos en defender os intereses da provincia novamente, como fixo o Partido Popular hai uns minutos co sector primario. Moi ben. Último turno. Para quen fai a proposta. No, perdón. Segundo turno. Sí. A proposta final. Vamos a ver. Non acepta a emenda de sustitución. A emenda, como lle dicía antes, deixaríamola así, instar ao Goberno Central a suspender de xeito inmediato a reforma do Rexistro Civil, mantendo o seu carácter de rexistro público e gratuito. Dixenlle na primeira intervención que a quen nos dirixíamos. Aquí non aparece a quen se dirixe, non aparece. Habería que preguntarlle ao señor secretario despois a ver a onde mandamos isto, non? Pero, bueno, sigo dicindo, como dixo tamén o portavoz socialista, que esta moción é unha tomadura de pelo. E a estas alturas da película, desde logo que non llevamos a acertar máis tomaduras de pelo. O Partido Popular, no seu afán privatizador, creou este problema. Non nos lo faiga pasar por aquí, que nós non temos nada que ver cos que crearon ese problema. Ese problema crearon vostedes. Vayan a donde tenen que ir, ao Goberno Central. Non hai que pasar pola Diputación.
para eso, señora Candia. Xa digo, será que non pintan nada, o Partido Popular de Lugo non pinta nada en ningún lado. E faiganlle traballar a eses diputados que lle enumerei antes e que tenen ali. Pero, senón, desde logo, que non lle aceptamos, porque é unha tomadura de pelo, díxeno o venres en roda de prensa, e eu ratifícome sempre no que digo, isto é un auténtico vacile á democracia, unha tomadura de pelo do Partido Popular. E punto. Moi ben, segundo turno para usted. Gracias, señor presidente. A verdade é que me costa moito ler, pero o meu é de nacimiento que sempre fui moi torpe. Usted foi no ganando ao largo destos anos. Mire, o que xa me molesta é que me interprete. Porque mire que está empeñada en interpretarme cada vez que dicen. Porque eu non lle expliquei de que iba a xunta de portavoces, pero é que eu non son asesor do Partido Popular, non son asesor de Poncio Pilatos. Traio que explicar, como lle explicou, en presencia do secretario, o técnico correspondente. Ou vou ter agora que explicarlle a usted cales son as posturas do Partido Socialista o que vamos a reunións, etc. Que xa é o colme, traballa algo máis, hombre. Aparte de recoller papeles polo pasillo, traballe algo máis. Mire, os servicios que agora dice que queren suprimir, que nos querían suprimir eran ustedes. Ustedes foi os que fixeron esa lei. Se alguén os quería suprimir, me imagino que serían ustedes, porque nin o Partido Socialista, ni ningunha forza política, en eso había unanimidade, apoyaba esta reforma. Solo, única e exclusivamente, o Partido Popular. Ahora veñen pedindo a 4 meses das eleccións consenso, acordo, colaboración, pero, oye, que levan ustedes 4 anos gobernando. E pasaron por encima de todos. Con esa maioría absoluta, como dixen, non é só esta lei, é que é unha docena de leyes. E aquí estamos, unha vez máis, ante a historia dun fracaso. Todos queremos un rexistro civil en maus de funcionarios de xusticia. Eso creo que nadie o discute. Que este fora dos xulgados, pero con funcionarios públicos e gratuito. Os que plantaron todo este paripé, este Cristo, perdóneme a expresión, foron ustedes. Mire, isto empezou fai pouco un ministro que se chamaba Gallardón, xa o dixe antes, que en outubro de 2013, para frenar as protestas que había, repito, de todas as forzas políticas, dos sindicatos, dos traballadores, o sea, non quedaba nadie neste país que estuvera con ele. Ustedes o que tiveron que facer, xa sei que non lle gusta a miña semántica, pero tiveron que recular. Igual que isto que no resto. Ustedes reculan cada 2x3. Pensan que a maioría absoluta, cos 4 anos son 18, que poden impoñer a súa filosofía e a súa forma de pensar aos demais, que poden gravar e machacar a impuestos as persoas con pagos e repagos en todas as cousas que antes eran públicas e que agora hai que pagar, sanidade e educación, ya está na xusticia. Porque aí tamén recularon o das tasas. Ou é que non vían antes tan torpesón que non vían o que iba a ocurrir? Ustedes a que se dedican? Eu xa sei que usted non fai política, pero, hombre, no seu partido, algún responsable político a fará e terá que haber isto. Asesores terá o Ministerio de Xusticia, aparte de que tiñan un casi líder preclaro que era o señor Gallardón. En caso de defunción política, que non lle quero mal do señor Rajoy, probablemente era o líder máis colocado. Bueno, sobre eso xunto ca esperanza da dereita de Madrid, que agora xa menos esperanza que era. Claro, e usted ven aquí con unha reforma que tiña que iniciarse en julio de 2015, o sea, dentro de 2 meses, xa estaba todo preparado para se iniciar, tiñan as prerrogativas, todo declarado, todo anunciado, todo publicado. Resulta que 2 meses antes aparece aquí como adalid da desaparición ou da defensa dos rexistros civiles. Pois, bueno, mire, a 2 meses desto, eu vou na creer, porque todo o que está aí pois é o que defendemos nós desde o principio. Se alguén fixo un desaguisado aquí, foron ustedes, pero, bueno, como a coherencia é algo que non está no Partido Popular, que lle vamos a dicir? Nada máis e moitas gracias, porque a verdad que non hai moito máis que dicir nesto. Delle recuerdos no WhatsApp ao que lle mandou un mensaje. Mire, a mí non me pode gustar a súa semántica, porque, aparte de ser excesivamente vulgar, na maioría dos casos leva moi mala intención. O Partido Popular
en moitos asuntos nestes últimos 3 anos moi difíciles, non reculou, reculan os animais. Rectificou, que iso é de sabios. E niso temos que estar, precisamente, os que temos algún tipo de representación política máis cerca do cidadán, que probablemente non seña o seu caso. Vostede poucas veces me pode explicar algo desta institución, e non porque non teña capacidade para facelo, nin porque eu tampouco teña unha imposibilidade de entendelo, senón porque vostede non o sabe, porque a vostede non llo dicen nin llo explican, porque en vostede non confían, señor Martínez. Probablemente aínda confía máis a oposición que o goberno. Dito iso porque sabe que o aprecio, porque me enseñou todo aquilo que non se debe facer, por iso nunca o esquecerei. Neste tema, a marxe de que non lle gustara esta iniciativa, porque parece ser que non lles gustou esta iniciativa, o argumento que dice o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, que está acostumbrado a esa actitude pancartista que traslada sempre ao pleno da corporación, con moi poucos argumentos, sendo excesivamente breve. Está no último turno, non no primeiro. Sí, por suposto. Ainda non rematei o tempo, presidente. No, pero é para informarla de que xa vai bo que pasou un minuto. Pero, bueno, remate. En todo caso, non apoiar esta iniciativa queda patente que vostedes realmente, igual que apoiaron no 2011 a norma que deu lugar a esta reforma do Rexistro Civil, realmente querían que se deixara de prestar este servicio en moitos concellos da nosa provincia. Pero espero que rectifiquen, como fai moitas veces o Partido Popular, espero que sexamos capaces de xeito unánime de pedir iso, porque esta iniciativa non leva máis ca iso. Na nosa provincia, un rexistro público, un rexistro gratuito, que manteña os postos de traballo e que se preste en todos os concellos da provincia. Esa é a nosa petición, a pesar de vostedes. Bueno, antes... O Goberno Central. Sí. Petición ao Goberno Central, non? Petición ao Goberno Central, que quede claro. A ver, tuveron tempo uns e outros para discutir esta cuestión, que é un fito histórico, todo hai que dicirlo. Isto que está pasando aquí hoxe é un fito histórico. Que propoñen unha reforma, ahora piden suspender a reforma que fixo o Partido Popular e faltalles un epígrafe para deixar as cousas como tiñan os socialistas. Isto é así, o queiran vestir como queiran vestir. Pero dese recordo que teñen vostedes de que sempre se menciona no 2007, e iso que me mantuven tranquilo nesta sesión plenaria, porque mire que escoitei cousas sobre a PAC, sobre o 2007, a ver, vostede leva falando todo o día, permítame a min falar algo, si ten a ben. Vemos esta resolución e dicimos, non, fan unha reforma e agora queren volver a donde tiñan os socialistas. Por iso digo que é un fito histórico no Partido Popular que demostra tamén onde están vostedes, en que situación están situados. Pero vamos a votar. E nos vamos a absternos, porque é verdad que aquí se significou o fiasco de traer unha cuestión a un pleno realmente absurda, non? E, por tanto, vamos a deixar que a moción se aprobe. Pero daí a que lle demos a razón en todo o que dixo, hai un treito ben largo, non? Entón, quero que quede constancia aquí, co 27 de abril do 2015, o Partido Popular dice que rectifica para deixar as cousas como as tiña o anterior goberno, que non tiña que haberlo tocado. Non sei por que se xenaron en tocar eso, pero, bueno, vamos a votar e escoitar o que ten que dicir o Pleno, que como eso é soberano. Votos a favor da proposta do Partido Popular, 12 votos a favor, abstencións, 13 abstencións de o resto de membros do Pleno da Diputación. Siguiente punto de orden do día, señor secretario. Sí, señor presidente. Asunto número 8, moción do Grupo Provincial Popular relativa ao necesario acometido de tarefas de conservación, obras de mellora e labores de desbroce na rede viaria provincial. De parte, sí, vostede, 6 minutos máximo no primeiro turno. Pois, novamente, a rede viaria ten que ser analizada nunha sesión plenaria, toda vez que o estado de abandono, tanto do firme como dos desbroces xa chegado a piques de empezar a temporada estival, pois está nun estado que, como mínimo, require unha intervención urxente por motivos de seguridade, como vimos dicindo nas últimas sesións plenarias, toda vez de repasar quilómetro a quilómetro a nosa provincia e a súa rede provincial.
Neste caso, solicitamos neste pleno da carretera Lugo P2802 de San Xurxo a Roxo e a Lugo P2804 de Pedrón a Cazorga, no término municipal de Lourenzá, a Lugo P1901 de Fonsagrada a Navia, a Lugo P1910 de Naraxa por Vilar de Cuíña, a Lugo 702 que une a Lugo P1910, a Lugo P1905 de Vilar Díaz a Carballido en Fonsagrada, a Lugo P5401 de Boel por Martín a Estrada de Meira Cádabo en Muiña Baleira, a Lugo P4707 de Pobra de Brollón por Sá a Casela, a Lugo P4710 da carretera provincial 4701 por Salcedo á estación de Pobra de Brollón, no término municipal da Pobra de Brollón, a Lugo P3006 de Meira a Pastoriza, a Lugo P5601 de Samos a Courel e Rampa a Santa Mariña. A maiores dunha intervención urxente nestas carreteras provinciais, en algúns casos xa foron traídas a sesións plenarias con rogos, sobre todo por algúns buratos que prácticamente podría caer non só unha persona, senón case un vehículo, no caso de Meira, por exemplo. Tamén instamos novamente a que se axilice a contratación das labores de desbroce nestas vías que integran a rede viaria provincial. Novamente, é só froito dunha mala xestión e non dunha falta de recursos, toda vez que se estiveron xestionando máis de 138 millóns de euros por un lado e máis de 45 millóns de euros por outro, se sumamos todas as partidas orzamentarias destinadas ás expropiacións, novas infraestructuras, reparacións de infraestructuras e bens destinados aos usos xerais, unhas cantidades de diñeiro importantísimas, que non se reflexan no estado no que se atopa a nosa rede viaria. Hai determinadas decisións que son opcionais dentro das competencias desta institución e hai outras que son de obrigado cumprimento e que ademais se traduce nunha continua obligación de pagar indemnizacións despois de procesos xudiciales debido aos siniestros e accidentes que teñen nestas vías. Novamente, recollemos as protestas dos veciños, as protestas dos representantes políticos dos nosos veciños neses concellos que moitas veces a través das propias corporacións municipais, outras veces a través de escritos que asinan veciños ou asociacións de veciños nesta institución, pero todos eles nos fan chegar esa preocupación polo estado de abandono e sempre nos preguntan a onde se vai o diñeiro. Normalmente, cando traemos realidades como estas, solen convertilas en rogos e dicen que intentarán atendelo e despois votan en contra. Novamente, lle pido un pouco de coherencia e que mire pola rede viaria provincial e que optimice un pouco máis o reparto dos fondos públicos, porque o diñeiro que hai para a rede viaria provincial é para toda a rede viaria provincial, para toda a provincia, non só para unhos poucos, que vostedes, como veremos a continuación, están transformando esta forma de facer socialismo, non? Que damos moito a unhos poucos e nada a maioría ou moi pouco a maioría. Esa mesma política se veu facendo no arranxo das vías provinciais. Hai algúns concellos, todo hai que dicilo, a inmensa minoría que ten aglomerado as vías provinciais e hai unha inmensa maioría que día a día lle reclama que acometa as labores de mantemento que son, como decía, obrigatorias e non opcionales, porque a obrigación é xestionar os recursos públicos de forma eficiente, pero para todos, non para unhos poucos. Neste primer turno, nada máis. Parte do BNG. Non imos intervir. Presidente, moi brevemente, porque estamos na música de sempre, o sea, levan gastados en 4 meses 30 millóns de euros, a verdad que en diferido, porque as obras que levan postas, pois a este paso, que nos plenos que quedan, non hai presuposto na Diputación para facelo. É verdad que agora queren aglomerado, e estáse meter aglomerado nas carreteras da Diputación, pero que o aglomerado chegou con este goberno. Eu quero lle recordar, e teño aquí, histórico de la longitud total de la red de carreteras de la provincia de inversión realizada, que con ustedes, en el año 2005, había 60 kilómetros de aglomerado. Ahora pasamos 2.000, 1.000 e pico. Esa é a realidade. ¿Dónde están ou non? Pois os técnicos, como dicen ustedes, deciden.
¿Y a dónde va el dinero? Pues, hombre, el dinero va, como diría la señora Cospedal, hemos trabajado mucho esta legislatura, ya que se acaba, para saquear nuestras carreteras adelante. Estamos en eso. No se preocupe, que vamos a trabajar y lo vamos a hacer igual que lo hacen ustedes. Mire, estamos intentando seguir a doutrina do señor Pensado, que como aquí temos un ratio de carreteras e unhas carreteras nun nivel moito mellor que as das outras provincias, e, desde logo, infinitamente mellor que as autonómicas e as locales de ustedes que reclaman aos outros que tapen os baches e nas súas non se anda, pois vamos a intentar facer o mesmo que o señor Pensado que a sanidade, a ver se nos igualamos. Nos non queremos deixalos mal, queren que as súas carreteras estén igual que as nosas, entón temos que deixalas deteriorar un pouco máis para que se igualen. Mire, nada máis e moitas gracias, porque isto non lle ten moito maior recorrido que cando lle den os datos das demandas que ten esta Diputación por accidentes, collera só un dato do anterior goberno do Partido Popular, cando ese señor, aquel e aquel eran diputados. Nos 8 anos que levamos non chegamos á 10ª parte das indemnizacións que lle pagaron ustedes solos a un señor. E iso é a realidade. E en número de mortos, que, repito, usted aquí de vez en cuando trailos, miren, as nosas carreteras están como están, pero revisen as súas. Non compare, non pase da provincia, que non fai falta tampouco salir para lá de Piedrafita. Ande polas carreteras todas, non só vaya polas da Diputación Provincial. Vamos a seguir, a pesar de ustedes, como dixe antes, saqueando nuestras carreteras para sacarlas adelante. Moi ben. Segundo turno para o Partido Popular. É indudable que vostede non vai amañar en 15 días o que non fixo en 8 anos. Hasta aí, calquera persoa con uns mínimos coñecementos en matemáticas, sin ser enxeñeiro de camiños, daríase conta, non? Entón, cando vostede durante 8 anos abandonou de xeito consciente, intencionado, moitas das carreteras provinciais en algúns concellos, porque únicamente, como lle dixo a algunha persoa das que estamos aquí sentadas, hai sitios en donde electoralmente non me interesa arreglarlo, e seguro que se lo dijo en castellano, porque es como usted realmente se manifiesta e piensa, pois como isto é así, e vostede sabe, e eu tamén, pois en 15 días non vai amañar o que deixou sin amañar en 8 anos. Pero nos últimos 4 anos, que son dos que eu máis poido falar, vostede recoñecía que a contratación dos desbroces iba moi tarde, empezaba moi tarde, e comprometíase, e incluso na hemeroteca se pode ler, a facelo de xeito máis áxil na próxima anualidade. Creo que foi aló polo 2010 ou 2011. Pero despois, chegado o momento, pasa o mesmo. Estamos en xuño e os desbroces sin facer. Quero lle dicir con isto que moitas veces pode haber unha decisión equivocada por unha falta de recursos. Pero outras veces, en este caso, nesta institución, reprodúcese esta segunda circunstancia moitas veces, faise por unha falta de xestión, por unha falta de vontade ou por unha utilización desmedida desta institución para practicar o sectarismo político. Tamén cas carreteras, porque calquera persoa que queira facer un viaxe pola nosa provincia, polas carreteras provinciais, pois darase conta onde está e quen goberna en moitos sitios. Vostede puxo aglomerado, pero mire, aínda onte, precisamente, nunha reunión, nunha parroquia, me facía un matiz un veciño que transita todos os días por unha carretera provincial. Non, mira, a Diputación non pon aglomerado nas carreteras, a Diputación aglomera carriles. É certo, porque vostede non fai carreteras, vostedes fai carriles de único sentido, que pasa que no noso rural necesitamos de doble sentido, porque non é un casco urbano que poidamos redicionar. Na maioría dos casos, temos a dimensión xusta para pasar un coche, e se me apura, un coche e unha bicicleta. E como se encontren 2 coches, nun porcentaje altísimo, desgraciadamente, prodúcese un siniestro. Iso é a realidade da nosa provincia co seu aglomerado en quente que tanto presume. Vostede aglomera carriles. Pero iso xa non lle vamos facer cambiar. Nos pedímoslle polo menos que tape os baches.
e que tape os baches onde non son baches ni fochancas, xa son verdadeiros socavóns ou cuevas. Ten que ir rematando. Invítoi a visitar Meira. Iso é o que lle pedimos, e non me dixo nada dos desbroces. Si, polo menos, aínda que vote en contra, conseguimos que se vaya daqui e traballe un pouco e poña en marcha a contratación, pois polo menos conseguiremos algo. Sabe que suspende no mantemento das vías provinciais. E se vostede quere traer iniciativas para que outras administracións, como xa fixo en algunha ocasión, arreglen as súas vías, en algúns casos terá o noso apoio, se está justificado, en outros non. Pero aquí temos que pedir que arranxe as súas. E hai que compararse entre os vos o mellor. Non busque unha carretera de outra administración que esteña mala para que se seña a súa referencia. Ten diñeiro, nunca dixo o contrario, moito diñeiro, e o estado das vías provinciais é lamentable, é inseguro e é perigoso. Señor Martínez, segundo turno, 3 minutos. No, o que me fai gracia é que finalmente de carreteras menos, da decencia política ningunha, porque as conversacións presuntamente privadas que dice que houbo, pois xa me dirá usted como se poden ter conversacións privadas con estos señores. Menudos pájaros, do vis a vis. Mire, o que ten que facer é menudos pájaros, sí. A ver, falen despois. Eu dixen a usted o que lle Señor dixen. Martínez, Relájese, por favor. relájese. Señor Martínez. Usted interpreta Señor Martínez. o que é medible non é interpretable. Señor Martínez, ¿Qué? espere un momento, por favor, a ver. Habrá maneira de que a xente poda falar e escoitar? Era como usted. Por favor, señor Martínez. Eu pensei que era... Habrá maneira de que podamos escoitar e despois rematemos este punto de orde do día. Pois se é así, continúe, señor Martínez. No, é que me fai gracia as interpretacións que fan constantemente de cousas que se inventan e fabulan. Pero bueno, mire, pediríalle que actualizar os datos, porque está citando un ayuntamiento que está rebacheado. Nos empezamos a rebachear unha vez que acabou o temporal. E está rebacheado a casi totalidade dos concellos da provincia de Lugo. Iso que dice usted, Fochacas, no, tú no, Paradela no, é certo. Está ben, Paradela non está rebachado, está en Nelo. É dos poucos ayuntamentos que queda, pero será porque empeza por P. Será de casualidade porque, como comprenderá, dáselle a orden á empresa de conservación a rebachar e vai no facendo. Despois, fala, porque hai que tener unha jeta de carriles de aglomerado. Pero usted sabe o que é o aglomerado. Usted sabe como se vota o aglomerado. Usted conoce? No. Pero estos señores que están aquí sí. ¿Qué carreteras nos deixaron ustedes? Ustedes que queren ahora? Autovías. Díganos, se fagan propostas de que ampliemos e díganos, señor Rajoy, tamén que nos manda o 50% do pos que nos quedou e facemos autovías. Pero usted a donde vai? Usted sabe, como diría o anterior presidente da Diputación, o asesor entende de leite, desto non moito. Por favor, continúe e, por favor, pregolles que garden silencio. O señor presidente anterior dixo, mire, é que cuartea. Si votamos o aglomerado fora da plataforma que hai actualmente, rómpese e a tirar os cartos, que iso estaban acostumbrados ustedes, a votar gravilla suelta e que terminara no río. Algún votou todo o PEN, o seu bolsillo e o río. Todo o PEN. Nas carreteras non apareceu. E todo, xa non digo plan Zapatero, que eso sí que foi un negocio para algúns. Pero bueno, eso, cada un que sepa responda do que hai. O aglomerado hai que votalo na plataforma que hai. E a plataforma que hai, salvo aquelas que ampliamos unhas cuantas, por eso circule tamén polas que ampliamos, resulta que nos deixaron ustedes. Nos fixemos en 8 anos, repito, multiplicamos por 7 o aglomerado que ustedes deixaron. E iso parecelles mal? Pois, bueno, seguiremos na próxima legislatura intentando chegar aos 2000 e pico de kilómetros desa red primaria e secundaria que vai estar. Despois volve co desbroce. Mire, nosotros non desbrozamos hasta junio. Temos poucos recursos, temos que optimizalos. E se agora nos poñemos a desbrozar, por certo, como fan ustedes tamén, ustedes desbrozan na época que desbrozamos nosotros. Nin apuran, nin antes. Tanto Fomento, Goberno Central, que depende de ustedes, como Goberno Autonómico. Coinciden os tractores na mesma fecha. É verdad que a nosotros veñen os do Seprón a denunciarnos e a ustedes non. Pero, bueno, eso será porque non hai utilización partidista da Guardia Civil. Ten que ir rematando. Entonces, nos farémolo... Sí. Se eu lle contara... Ten que ir rematando. Mire, repito, desbroce a partir de junio, a partir do San Juan,
volvamos a desbrozar, como todos os anos, a maior brevedad posible, empezando sempre polas zonas turísticas, a costa, Ribeira Sacra, etc. E aí o que hai, como vamos a facer nosotros, pois vai ter que esperar a junio para ver os tractores nas carreteras. Nada máis e moitas gracias. Ya fágame outra interpretación de outra conversación privada ou de outra amenaza, como fixo algún día. Gracias, Nada máis e moitas Martínez. gracias. Último turno para o Partido Popular, 1 minuto máximo. Primeiro dixo que era unha confabulación, despois dixo que era unha mentira e acabou dicindo que era unha conversación privada. Indudablemente, ninguén se cree que entre usted e eu haxa algo privadamente, porque todo con luz e taquígrafo. En todo caso, estou falando, non, eu conversación privada con vostede non teño ningunha. Un momento, por favor, para un e para outro, quer dicir, vamos ao tema que é 1 minuto. Por tanto, si divagamos, non concretamos. Permíteme que lle aclare eso porque interesábame moito que quedara claro. Pero, dito iso, para circular 2 vehículos e non lle fai falta saber de aglomerado, sabemos de dimensión. E como mínimo, para que circulen os da dereita e os da izquierda, fan falta 6 metros. E vostede quere que todos vayan pola izquierda, pero non é o caso. E no rural pretende que ustedes vayan pola izquierda, pero non van, van pola dereita. E por iso, moitos sitios, por ir pola dereita, non teñen nin siquiera o carril. E o que teñen é fochancas e teñen que ir andando. Ou en bicicleta, que seguro que será máis seguro que en algunha das súas carreteras. Eu só lle faigo unha recomendación. O que teña previsto facer, faigo rápido, porque ao mellor a partir de maio xa non ten tempo. E inda que só seña para maquillar uns datos, porque a estas alturas ninguén dubida na provincia que foi o peor deputado de Vías e Obras que pasou por esa institución. Intente no tempo que lle quede, probablemente sexa pouco, maquillar un pouquiño eses datos. Moi ben, moitas gracias. Vamos a proceder á votación desta moción no texto que se propón nela. Votos a favor da proposta do Partido Popular, 12 votos a favor, votos en contra, 13 votos en contra, por tanto, moción rexeitada. Siguiente punto de orde do día, señor secretario. Asunto número 9, conta das resolucións da Presidencia adoptado durante o mes de marzo de 2015. Asunto número 10, comunicacións de Presidencia, non hai comunicacións da Presidencia. E hai a proposta do diputado delegado da área de Goberno Interior, unha proposta de modificacións puntuais da redacción de postos de traballo na Diputación de Lugo que non está incluída na orde do día. De conformidade co artículo 82.3 do ROF, para a inclusión da orde do día ten que ser por urxencia motivada polo propoñente, adoptada por maioría absoluta do Pleno. Co turno de debate de urxencia sobre a posta, por tanto, deberán argumentar sobre a urxencia para non entrar no fondo, que se acepta a urxencia, entrase no fondo da cuestión. Por tanto, ten vostede o turno para motivar a urxencia sin entrar no fondo do asunto. Non vou entrar no fondo do asunto, pero si vou ler a motivación, porque quero facela o máis pormenorizada posible. Na acta final da mesa de negociación feita cos sindicatos no mes de noviembro do ano 2014, adquiriuse o compromiso de establecer un calendario de negociación para completar neste período a relación de postos de traballo que lle atañe á Diputación. Con esta finalidade, abriuse un proceso negociador da Mesa General de Negociación que se celebrou por primeira vez o 20 de febreiro de 2015. Houve diversas reunións e as últimas dúas foron o 14 e o 21 de abril, alcanzándose un principio de acordo o 21 de abril, o 14 e o 21. Alcanzaron un principio de acordo na reunión da Mesa General de Negociación o día 22 de abril, pero nos pediron plazo para facer consultas os integrantes dos diferentes sindicatos, UGT, CESIF, Comisións e a CIGA. Pudéronse realizar estas consultas para determinar a súa posición final en relación ás respostas que foron sometidas á mesa de negociación. Houbo deliberacións e consultas
Comentadas o 27 de abril de 2015, as organizacións con representación na mesa emitiron a súa posición e a proposta se presenta ao Pleno para a súa ratificación. Acordou o respaldo da maioría necesaria conforme o establecido no artículo 38 da Lei 7/2007, 12 de abril, do Estatuto Básico do Empleado Público. O dito respaldo á proposta definitiva sobre a modificación en relación de postos de traballo dos representantes das organizacións asinantes e dos presidentes e secretarios da Xunta de Personal e do Comité de Empresa fixéronse que a petición expresa de levala á ratificación plenaria de xeito inmediato, por considerar que o proceso de determinación das condicións de despregue da carreira horizontal debería ser consolidado logo de 5 anos desde a súa posta en marcha. Atendendo a este compromiso, é a vontade de rematar o mandato culminando esta ferramenta de organización e xestión de recursos humanos, resulta necesario tramitar por vía de urxencia a ratificación desta proposta, modificando a RPT xunto cos acordos en materia de xestión festiva de xornada e do tempo de traballo e da implantación do Sistema Xeral de Avaliación do Desempeño, constituindo un avance cualitativo e un cambio modernizador indispensable para o bon funcionamento da Diputación. En base a todo isto, propoñemos á Presidencia que sea tramitada de urgencia. O Partido Popular quere facer algunha valoración sobre a urxencia, sí ou non? Sí, por suposto. Este documento que se vai a someter a debate por urxencia en uns minutos foi entregado ao grupo que represento na porta de cristal minutos antes de iniciar a sesión plenaria. A urxencia non a entendemos motivada, toda vez que levan vostedes gobernando 8 anos, a sesión plenaria de hoxe era pública e coñecida por todos ustedes. E as formas, sen dúbida, como lle decía, na xunta de voceiros a que se me convocou ás 9 para que estivera aquí ás 10 da mañá sin que constara o asunto da orde sobre o que se iba a tratar, como lle dixe nesa xunta de voceiros, creo que unha forma elegante, respetuosa co grupo que representa 12 dos 25 deputados nesta corporación é que deixara este asunto sobre a mesa e o convocara e o sometera tamén as nosas aportacións antes de ser aprobado. Non damos por xustificada a urxencia, pero a maiores esta forma de presentar esta proposta solo queda patente que non están en ningún modo orgullosos dela, que a trouxeron con alevosía e con nocturnidade e que se esconden de unha decisión que queren aprobar a prisa e correndo por se acaso a partir do 24 de maio non volven a ter responsabilidades de goberno. Esta tamén é certo que é a forma máis coherente que a forma de ser deste presidente. Non está xustificada a urxencia e no que as formas se refire, gustaríame que constara en acta como foi informado este grupo que represento do asunto que se vai a tratar. Unha falta de respeto democrático sin precedentes, polo menos nestes últimos 4 anos, porque as modificacións das relacións de postos de traballo, como mínimo, teñen que responder a unha organización e unha planificación, e non a unha emboscada. Isto, o grupo que represento, é sometelo a unha auténtica emboscada. Non, presidente, así non se fan as cousas. E non debería de ser esa a forma que utiliza para despedirse desta corporación. Moitas gracias. Deduzco que o Partido da votación de urxencia, pero hai que votar. Hai que votar se este asunto debe ser sometido a consideración do Pleno, onde, como sempre, todo o mundo podrá que sexa así. Hai que votar primeiro a petición de que quede... Temos que votar primeiro que a petición quede sobre a mesa ou despois votar a... Votamos primeiro que, de acordo con lo establecido en el 85 del ROF, que el asunto quede sobre la mesa, a petición de la portavoz del Partido Popular. Vótase primeiro a petición do Partido Popular sobre que este asunto de que quede sobre a mesa. Esa é a votación que fai o Partido Popular e que pide votos a favor desa proposta, 12 votos a favor, votos en contra desa proposta, 13 votos en contra, por tanto, esa petición desestimada. E agora hai que votar a urxencia. Votos a favor de tramitar a urxencia, por tanto, debatir nesta sesión plenaria sobre a cuestión que propón o delegado de persoal, votos a favor da urxencia, 13 votos a favor, votos en contra, 12 votos en contra da urxencia, por tanto, admitida a urxencia
pola maioría deste pleno. Procedemos, entón, ao debate para o cal ten vostede, como sempre, un turno de 6 minutos para decir e falar sobre esa cuestión. Adiante, señor Sotuela. Sí, bueno, pois, como dixen na exposición, traemos a modificación da RPT, modificación puntual, ben entendido, porque non é unha modificación total da RPT. Isto ben dado por o compromiso adquirido pola Diputación durante estes anos, durante os procesos de negociación cos sindicatos, e de unha millor planificación dos diferentes efectivos que temos na Diputación en cuanto á relación de puestos cas peticións que nos fan os diferentes servicios. Entendemos que é unha proposta coherente, é unha proposta que vai nos facer cumprir objetivos que ten plantexada a Diputación e vai tamén millorar unha parte importante dos traballadores. Por favor, un momento, señor Sotuela, pregolle silencio, salvo que teñan que compartir algo con nós ou que nos vayamos a enterar. Recordo a todos que veña, silencio. Continúe, señor Sotuela. Estaba dicindo que vai atender as necesidades de modificación nalgúnas áreas administrativas da Diputación e vai atender tamén a millora de algúns colectivos e puestos de traballo, sobre todo de niveles baixos da plantilla da Diputación. Todo isto ben dado sin incrementar o coste en personal, é dicir, o incremento de retribucións que algún puesto pode ter vaise compensar dentro do capítulo 1 coa amortización de outros postos de equivalía que costa o mesmo, ou superior. Entendemos que con esta modificación estendemos as melloras, sobre todo aos colectivos que están cobrando, que teñen menos nivel, nunha palabra, que están cobrando salarios baixos ou salarios de entrada, créanse o apartado de expertos para todos os ámbitos da Diputación, cousa que hasta agora só había pos administrativos e pos auxiliares administrativos. En resumen, creemos que é un bon acordo cos sindicatos e é unha boa modificación para facer funcionar mellor os diferentes servicios da Diputación. En este primeiro turno, nada máis. Primeiro turno para o Partido Popular, 6 minutos máximo. O Partido Popular manifesta o seu rexeitamento a esta proposta de modificación da relación de postos de traballo. No que as formas se refire, creo que xa fon o suficientemente contundente, e no que o fondo lle digo que non vamos a aceptar uns incrementos dun 23% a algúns postos desta institución en detrimento de outra moita xente que non veu incrementado nin tuvo opcións a promocionar no seu posto de traballo nos seus últimos anos. Como lle decía, esta é a forma máis gráfica da súa forma de facer goberno, presidente. Goberna para uns poucos, para os que de xeito continuado intenta enriquecer e mellorar, en detrimento da maioría dos empregados desta institución. Ese é o seu socialismo, que está incrementando algúns postos de confianza que iniciaron esta andaina nesta casa como un posto de confianza nunha cantidade que supera o salario mínimo interprofesional de calquer español. Iso non pode ter o apoio do Partido Popular. Pero que a maiores o fixo con nocturnidade, con alevosía e cando 2 dos 4 sindicatos que representan os traballadores nesta institución lle dixeron non. Durante toda esta legislatura intentamos ser absolutamente respetuosos con esta institución. E dígolle e anunciolle que é a primeira vez que vamos a abandonar a sesión plenaria e non vamos a ser partícipe desta política dictatorial, discriminatoria e en beneficio dunhos poucos. 4 anos que rematan probablemente como pleno ordinario na mañán de hoxe, pero que, sen dúbida, son os máis exemplificantes de quen é vostede. Nada do que puxo en marcha
terminou funcionando correctamente. Non temos unha soa praza de residencias da terceira idade. Non funciona o Centro Gayoso Castro. A rede provinciais de carreteras está como está. E a maiores quérese indo pagando favores políticos aos seus axentes electorais. Dicímoslle alto e claro, señor presidente, no, o apoio do Partido Popular non o vai a ter. Esperemos que esta forma que ten vostede de facer política, esta forma que ten vostede do seu real socialismo, esperemos que nunca chegue a materializarse noutra institución. E tamén esperemos que a partir do 24 de maio entre outras forzas políticas que o faigan de xeito, dende logo, máis coherente co que merecen os traballadores. Dígolle que lamentei e intenteino na xunta de voceiros, intenteino antes de entrar no fondo do asunto que o deixara sobre a mesa, porque, ademais de todo iso, foi absolutamente irrespetuoso democráticamente co partido político que representa a 12 de 25 deputados, pero que representa a maioría dos lucenses. Pero realmente, iso sí, ese é o señor Besteiro en estado puro. Non esperan a contestación? Non, non vamos. Lle recordo que despois... Lle recordo que despois hai Junta General, esperamos contar ca súa presencia. Moi ben. Vamos esperar a que abandonen o pleno. Continuamos co segundo turno que ten que facer vostede para que a corporación e quen nos acompaña conozan as razóns desta modificación da RPT, deste acordo que se aproba no día de hoxe. Desde logo, é unha espantada en toda regla. Quero aclarar solamente, xa isto non merece, esa intervención non merece nin que interveña neste punto, pero quero aclarar de todas formas que esas persoas ás que tanto beneficia son os porteiros, son os traballadores do parque móvil, son todos os traballadores con puesto de entrada, que son aqueles que usted beneficia de forma tan reiterada como dice esta señora que acaba de salir. Desde logo é mentira todo o que dicen, a maioría non todos, a maioría das melloras van para os niveles retributivos baixos, todos iles inferiores a 24.000 euros, e a gran maioría para aqueles niveles retributivos de menos de 19.000 euros. Hai algunha outra cuestión que se fai, que era de xusticia, con algúns puestos determinados que levaban sin mellorar ou que non se sabe, e se lles aumenta o nivel do complemento de destino. Eu creo que é unha modificación perfectamente asumible, é unha modificación social, e, desde logo, tamén é todo mentira, e lástima que non me deixara decirlo, de que non este aquí, porque sí que estaba perfectamente informada, porque antes de que se terminara a negociación, xa interviu na negociación, a través, posiblemente, de algún sindicato, que parece que se quere presentar ás eleccións municipales, pero, bueno, ese é un problema diles, e les sabrán como lle explican aos compañeiros e como lle explican aos traballadores da Diputación que isto é unha mala reforma. Desde logo, isto é o que nos comprometemos cos sindicatos maioritarios nesta casa e, máis, nos comprometemos a máis, que se estamos aquí, vamos a seguir acometendo melloras como xa fixemos en etapas anteriores. Lamento que, de verdad, que se foran estes non quero dicir palabra, porque teño unha palabra forte na boca, non quero soltala, porque isto é un logro social que acomete esta Diputación neste mandato, nada máis e nada menos. Aí ven vostede dicilo porque todas estas cuestións que vostede dice quedan gravadas e recollidas na acta e, por tanto, no futuro se podrá saber que opinaba un e que opinaba outro, non? Pero é evidente que agora parece que non vai haber un segundo turno para discutir esas cuestións. Eu quero agradecerlle o seu traballo. Quero agradecer o traballo das forzas sindicais, con independencia de se estuveran acordo ou non, porque, efectivamente, como moi ben dice vostede, esa mesa de negociación estuvo aberta desde febreiro, acordouse e acadouse onte un acordo e, por tanto, non había razón ninguna para que non viñera hoxe aquí o pleno, porque o que sería absurdo sería ter un pleno dentro de 2 días podendo telo hoxe como podemos celebrar. Tamén me gustaría
que constase de que a falta de información evidentemente non existiu, sino todo o contrario. O digo porque incluso a propia portavoz do Partido Popular a semana pasada xa facía unha valoración política sobre como estaban marchando as negociacións, por tanto, estaba informada plenamente. Pero, ademais, quero trasladarlle a todos pola súa seguridade de que hoxe houve unha xuntanza da Xunta de Portavoces donde se lle explicou durante 45 minutos na Xunta de Portavoces que cambios se ofrecían, que afectaban e, ademais, non solamente se lle explicou, sino que pudo formular preguntas que lle foron cumpridamente contestadas. Por tanto, isto sona máis ben a unha disculpa, isto sona máis ben a un capricho de un número, pero, como saben vostedes, en 8 anos, os que estamos aquí non nos movemos por caprichos, non nos movemos por decisións sin meditar, sino por o que mantuvemos durante estes 8 anos. Os acordos maioritarios, manter todos os anos as relacións cos sindicatos, negociar, unhas veces acordar e outras veces non, pero o clima que se mantuvo desde os 8 anos foi de ano a ano negociacións constantes e millora progresiva e constante na condición dos traballadores. Tamén se produxo así no día de onte, donde os acordos sindicais, é certo que o que temos que procurar sempre é buscar a unanimidade, pero cando non hai esa unanimidade, como ocorre neste pleno, hai que votar por maioría. E esa maioría, efectivamente, a representa casi o 70% da representación dos traballadores que avala e apoia este acordo. Por tanto, con todas esas razóns objetivas, atendendo ademais os criterios que se defenderon no seu día de intentar mellorar aquelas categorías máis baixas da Diputación, ese foi o acordo que, por certo, todas as centrales sindicales apoiaron, con ese espírito e o mantemento da estrutura, que, lóxicamente, a organización, cada un pode ter os seus criterios, e sin superar nas categorías máis altas a marca que nesta Santa Casa quedou marcada no ano 2006. Por tanto, todos facemos historia, todos sabemos o da historia, cada un pode valorarla como queira, pero ese espírito de acordo, de millora constante desde todos os ámbitos, non solamente das categorías, sino da propia productividade, de todo, foi a constante destes 8 anos. Pero quero dicilo así para que ninguén se despiste. A maioría sigue sendo a maioría. E é como se toman as decisións. E o que hai que ser é ser respetuoso con elas. Discutir aquí, punto por punto, cada unha das cuestións nas que se este disconforme e, sobre todo, unha pauta moi importante que eu, nin 8 anos, nin antes, cuestionei nunca. O ataque aos funcionarios públicos. Que é algo que non se debe consentir con independencia de que se este de acordo ou non con determinadas decisións. Porque os ataques políticos son, hasta se quere, admisibles, pero os ataques a quenes representan a función pública nunha administración demostran falta de respeto por ela e nós, nese sentido, nunca vamos a caer nese erro. Así que agora, unha vez tomada esa decisión, e non habendo outro turno, procedemos á votación. Votos a favor desa proposta que defende o deputado delegado de Persoal. Votos a favor. 13 votos a favor. Ausencias. Xa ven vostedes, 12 ausencias. Por tanto, queda a proposta aprobada. Moitas gracias. Gracias a todos. Siguiente punto de orden do día. Sí, señor presidente. Robos e preguntas regulamentariamente formulados. Robos e preguntas do Partido Popular. Non hai máis robos e preguntas. Hai que contestala, eu non sei. A quen lle contesto unhas preguntas? Claro. Mira, que houve prisa aquí por convocar un pleno extraordinario, por facer preguntas sobre non sei que operación e non sei que. E agora marchan, e non queren escoitar o que teño que decir. Eu non o entendo. Contestamos igual. Señor secretario, estamos a su... É que como hai... Vamos a ver, como hai... É que hai varias preguntas. Entón, como elegimos a que temos que contestar? Pois ocurreseme que por orden de antigüedade. Por orden de antigüedade? Digo eu que será un criterio... Hai unha pregunta de... Hai moita antigüedade. Sí, de 7 de decembro de 2014. Bueno, hai unha previamente de 19 de novembro de 2014 e outra de 19 de novembro de 2014. Sí, a que cuantía asciende o importe total das facturas emitidas pola empresa Marco Batí con B 27340702 con cargo a Diputación Provincial de Lugo, a Sociedade Urbanística Provincial de Lugo, a Fundación TIC e o Instituto Lucense de Desenvolvemento Económico Social e ILUDES dende o ano 2007?
coincide a resposta exactamente co que dimos no seu día de que solicitaremos autorización por si podemos facilitar esa información, da mesmo xeito que se tratou nunha pregunta similar fai uns meses. A outra pregunta é de 19 de novembro de 2014 que comprende 5 preguntas a súa vez. É unha pregunta registrada polo Grupo do Partido Popular sobre as actuacións relativas ao parque móvil que se xestionaban como prestación de servicios. Tendo en conta esta consideración como prestación de servicios, trasladamos as seguintes preguntas. Quen é e que cargo ostenta o responsable de controlar o gasto dos materiais empregados? Bueno, como saben, ademais, esa cuestión está planteada dentro do patrimonio, por tanto, dentro do patrimonio. Quen é e que cargo ostenta o responsable de controlar a calidade das actuacións? Xa son dúas, sí. Ben. Perfecto. Gracias. E non habendo máis un que tratar, que recordo que a Junta General de Solusa, por tanto, os que marcharon volven. Os que marcharon volven agora. Podes dicir que pasen, que vamos a empezar a Junta General, se terminaron a sesión de fotos, me refiero.